Buenos días a todos. Celebramos o pleno ordinario venres 28 de decembro de 2018. Empezamos ca parte resolutiva. O primeiro punto do orden do día, aprobación se procede do borrador da ata da sesión anterior, o ordinario do 29 de 11 de 2018. O segundo punto do orden do día, aprobación definitiva do proxecto de expropiación para execucións das obras do paseo fluvial en torno dos marxes do río Seixedo, Arteixo. Dictaminado pola Comisión Informativa de Asuntos Xerais do Pleno celebrado o día 21 de decembro de 2018, sometes a consideración do Pleno se procede o seguinte dictamen. Primeiro, estimada alegación presentada pola titular da finca número 13, non damos lectura aos nombres para evitar. Segundo punto, estimar a alegación presentada con respecto á finca número 7. A terceiro punto, estimar a alegación presentada con respecto á finca número 7. Cuarto punto, estimar a alegación con respecto á finca número 5. Quinto punto, alegación con respecto ao número 5, a desestimación, neste caso. O sexto punto, desestimación con respecto á finca número 8. O sétimo, desestimación da finca con respecto ao número 9. E o noveno, desestimar a alegación con respecto á finca número 6. O décimo, desestimar a alegación presentada en canto a modificación do trazado. O undécimo, a desestimación da alegación presentada en canto a valoración do prezo da expropiación. O duodécimo, retirar da relación de bens e dereitos afectados a finca número 1 da relación de bens por haber sido cedida con anterioridade ao Concello de Arteixo. O 13º, formular e prestar aprobación definitiva a relación concreta individualizada e valorada dos bens a expropiar segundo se incorpora na táboa adxunta. 14º, declarar a necesidade de ocupación dos concretos e individuais de bens e dereitos descritos no apartado anterior e declarar iniciado os expedientes expropiatorios nos termos previstos no artigo 21 da Lei de expropiación forzosa. 15º, facultar ao señor concelleiro de área de obras e servicios municipais tan amplamente como sexa necesario para levar ao puro debido efecto o presente acordo municipal. E último, dar conta do presente acordo a concelleiro de obras e servicios municipais para o seu coñecemento, toma en consideración e tramitación no seu caso do correspondente procedimento de inclusión dos bens e dereitos afectados por este proceso no inventario de bens e dereitos do Concello de Arteixo, así como as persoas designadas nas liñas anteriores. Sí, moi brevemente, bo día a todas e a todos. Decir que o noso voto neste punto e no seguinte vai a ser o da abstención. Neste en concreto pensamos, lendo as alegacións presentadas, penso que se podería facer caso a algunha das cuestións, algunha destas alegacións ao respecto de modificacións de trazado, creo que son positivas, e máis cando algún dos afectados así non las explican, non? Ademais, o noso voto, a justificación deste voto en abstención vai referido tamén ás dúbidas que algún dos afectados nos teñen trasladado respecto da correcta ou non publicación de dito proxecto e anteriores documentacións. Por outra banda, decir que hai un erro que penso que debe ser correxido e non é a primeira vez. Eu entendo que a veces as técnicas ou os técnicos poden cometer este tipo de erros ao facer copia e pega, pero sí que lle rogaría aos concelleiros do grupo de goberno que revisen estas cuestións, porque detectamos un erro na páxina 8 do informe xurídico, entendo que un copia e pega, que fai referencia a unha publicación deste proxecto 15 de decembro de 2017 e neste copia e pega se fala do proxecto da senda peonil do Coque ou Ilesario de Larín. Na páxina 8, creo que merece a pena correxilo. En todo caso, a secretaria ou a interventora que nos corrixan se non é así. Moitas grazas. Si, bo día. Ben, no pleno do mes de agosto aprobaronse inicialmente estes dous proxectos de expropiación
A min gustaríame facer mención a unha solicitude que naquel momento se fixo, non a respeito do paseo do río Seixedo, senón do rego da Bidueira en Arteixo, non? Mais que agora, na contestación das alegacións, vemos que pode ser perfectamente común a solicitude que fixemos de documentación de un proxecto e de outro, non? Desde o mes de agosto en que pedimos que se nos facilitase documentación a respecto das cesións obrigatorias ou que xa había asinadas para as zonas dos paseos fluviais, pediuse non só na sesión plenaria, sino nas sucesivas xuntas de portavoces que se nos facilitase esa documentación. Finalmente, na última celebrada no mes de decembro, por parte do Concelleiro de Obras, dísenos que se nos vai contestar xa nas propias alegacións. É certo que se contesta, en parte, mas non se aporta ningún tipo de documentación complementaria a todo isto, non? Entón, como explicación, non estando en absoluto en desacordo coas actuacións que se pretenden facer, tanto no río Seixedo como no rego da Bidueira, sí que nos chama poderosamente a atención, en concreto falo da primeira das obras, da do río Seixeda, que se fale de un convenio urbanístico que se asinou un 24 de xuño do ano 2003. Moitas persoas seguro que non teñen nin coñecemento dese convenio urbanístico, ni se nos aportou na documentación. Eu teño un anaco dese convenio urbanístico, pero descoñezo os términos nin da planimetría, nin os anexos que ten, porque non teño esa documentación. Polo tanto, tamén descoñezo se realmente esa finca está completamente cedida ou non. A maiores, eu creo que ese convenio urbanístico está asinado por un montón de xente, non sei se polo menos 10 ou máis propietarios, algúns deles que nin siquiera teñen a súa residencia, no momento en que asinaron o convenio, tiñan a súa residencia no Concello de Arteixo, senón en Estados Unidos, en Cuba, etc. Con lo cual tamén descoñezo se esas persoas seguen ou non con vida, se teñen coñecemento ou non de toda esta tramitación que se está facendo aquí, ou se simplemente teñen nomeado como representante a persoa que asina esa alegación e que di que esa finca é do propio Concello. Por outro lado, tampouco se nos aporta a inscripción no rexistro da propiedade como propiedade do propio Concello de Arteixo, non? Polo tanto, nese sentido, dicir que descoñecemos absolutamente todos os termos desa cesión ou dese convenio urbanístico, non? Pero a maiores tamén me gustaría facer mención a que ou hai erros nas referencias catastrais ou non están ben identificadas as parcelas. Porque, en concreto, hai unha persoa que aparece como expropiada nunha parcela con unha referencia catastral que, se imos as referencias e a planimetría do catastro, é a escola, que supostamente eu quero entender que esa finca é propiedade, cando menos, deste Concello. Quero entendelo, porque tampouco sei. Pero é que hai máis. É que na relación de convenios que ten o Concello, é que hai máis convenios que fan referencia a ese entorno. Non é o único o 320, como se menciona nas alegacións. Creo que hai como mínimo outros dous nos que aparecen referenciados nomes desas persoas expropiadas e que fan referencia tamén á propia cesión que se fai da escola e que está no entorno deste regato. Polo tanto, hai unha eiva, eu creo que importante na documentación que se debería de, cando menos, clarificar. Todo isto, pesquisas de documentación atrasada que temos no Grupo Municipal do BNG, que non está nin siquiera digitalizada moita dela e que nos van sonando o que vamos preguntando. É dicir, porque aquí non se dá conta en absoluto en ningún momento do texto do convenio, dos anexos do convenio, de se hai máis convenios nese entorno ou non, se se fixeron máis cesións ou non, se esas parcelas están registradas a nome do Concello de Arteixo ou non, etc. Co cal, eu creo que cando menos o que estamos aprobando aquí descoñezo se é exacto, porque pode haber un erro evidentemente na documentación que se aporta, pero non é normal que non se nos fale deses convenios todos, de todo ese entorno e de como se fixo a cesión exacta da finca da escola. E como digo, a maiores os erros nas referencias catastrales que eu creo que conviría, desde logo, cando menos comprobar, non? E mirar se esas fincas están registradas ou non, porque iso tamén sería importante. E, por outro lado, os términos xurídicos tamén dos propios convenios, porque todos fan referencia a desenvolvementos dun futuro ou dun plan xeral de ordenación urbana, algo que se asinou no 2003,
pero é que estamos no 2018 e de tal plan xeral nin idea, polo menos pola nosa parte, ao mellor algún de vostedes sabe algo, e por outro lado, creo que xa cambiou a legislación varias veces desde a asinatura destes convenios, porque estou falando dun dos 2003, pero creo que algún é anterior, xa do 2001 e do 99, co cal, pois máis complicado se nos pon absolutamente todo, non? E a maiores tamén me gustaría, porque onte solicitamos tamén os proxectos que non nos tiñamos, que efectivamente se fixera unha relación pormenorizada das datas exactas da publicación, non do proxecto de expropiación, do que tivemos coñecemento neste pleno, sino da aprobación do proxecto de obra, de cando foron publicadas o período de exposición pública, non? Porque, a ver, é que chama a atención que todos os propietarios, ou prácticamente todos os propietarios e as propietarias afectadas por esta obra, e tamén pola outra, non? Pero por esta en concreto, todos fagan referencia ao proxecto de obra. E se lles contesta dicíndolles que non se atende a esa alegación ou esas alegacións porque ese proxecto xa estivo en exposición pública, non? Cando non se enteirou absolutamente ningunha das persoas propietarias desas fincas afectadas é que algún erro, cando menos, ten que haber. Entón, eu creo que é bo que fagamos aquí un repaso, que cando menos quede unha relación deses períodos de exposición pública para que non haxa ningún tipo de dúbida ao respecto. Deste punto, máis nada, grazas. Sí, moi rapidamente, simplemente para anunciar tamén a abstención do noso grupo, precisamente por a motivación que daban o resto dos grupos, a falla de información con respecto a algúns temas con relación a cesións e convenios urbanísticos que teñen que ver con estas actuacións, aínda evidentemente poñendo en valor que é moi necesario e unha gran actuación para o Concello pois ir facendo unha senda peatonal por aquelas zonas que conectan o noso Concello e que dan capacidade de vida tamén pois aos cidadáns, tanto neste caso de Vilarrodís como do entorno da zona de Pontova. Por lo tanto, ante esas dúbidas, tamén ante esa continua alegación dos veciños que pedían modificacións no trazado e que non se lles fixo caso, e como decía Silvia, incluso en algúns casos se lles contesta co tema de que xa estuvo en exposición pública, pois o noso grupo vai a absterse neste e no seguinte punto, nada máis. Bos días a todo o mundo. Primeiro, pedir perdón se en algún momento houve algún erro, posible erro, que non o creo. E digo sinceramente porque non é cuestión xa política, sino que é cuestión técnica. Están os informes conformados por as persoas que deben avalarnos as corporacións na súa tramitación o normal desenvolvemento deste proxecto. Outra discusión que podemos ter nós é se o medio natural de exposición pública que teñen estes proxectos, e podemos falar de moitos que pasa a nivel Estado, a nivel de Diputación, a todos os niveles, son os acordos a veciños. E xa non falo deso, falo, por exemplo, do que é un padrón da auga. Como lle notificamos que a publicación do tabuleiro de anuncios cantos veciños veñen a ver o padrón da auga? Ninguén. Está publicado. Pois con isto pasa igual. Neste caso, distintas publicacións se fixeron na Xunta que constan no expediente completo da obra, porque senón nin a xurista, nin a enxeñeira municipal, nin nadie informaría favorablemente. Foi exposto por Medio Ambiente, foi exposto por Aguas de Galicia, recolleuse na prensa escrita o momento da publicación, non sei, hai unha periodista aquí, pero saliu nos periódicos, recordo eu que salían nas follas dos periódicos que estaban en exposición pública. Ora, é certo que a mellor a praxis ou a forma de notificar ou de comunicar a xente que eso está en exposición pública, pois desde todos os poderes non é acorde. Moitas veces eu noto tamén que hai ese problema. A xente, lógicamente, non ten todo o tempo do mundo a ver o tabuleiro de anuncios de Dicto ou entrar nos portales, certos colectivos, certos portales de transparencia de internet que hai de publicacións de Arteixo. Realmente é algo que a xente non se entera. Conto un anécdota, tamén unha vez quixerme dar de baixa do padrón municipal de Arteixo no ano 2002, cando se fixo o último padrón, porque eu tiña casa en Loureda, pero daquelas vivía máis en Vigo que aquí, estaba empadronado aquí. Pois menos mal que puxo o meu nombre en Google e aparecí na lista de xente que me querían dar de baixa do padrón. E tuve que vir aquí.
Se non deixábame sin padrón. Entón, é certo que os mecanismos de comunicación nos procesos non son probablemente os máis axeitados. Non sei como se podría solucionar iso, que o solucionen a través dunha lei, que o solucionen de outra forma. O que sí digo é que, en canto a tramitación foi totalmente pulcra. Segundo, a aprobación inicial dá lugar a unhas alegacións. Esas alegacións estimanse unhas e deseitanse outras. Non obstante, teñen a alegación de outra forma, cambio de trazado, que terán un mecanismo de recorrido se queren legal, e outras que son de xustiprecio que terán o seu mecanismo tamén legal. Só teño que dicir que hasta de agora todo o xustiprecio que nos está vindo está dando razón ao Concello. É tamén triste, o digo tamén sinceramente como ciudadano, como están valorando os xustiprecios, o precio de valoración dos xustiprecios. É unha vergonza ter que pagar 3 euros, 4 euros por un metro cuadrado a un veciño. Eu realmente doime, porque probablemente compro a leira por un importe maior. Probablemente este pagando a contribución por un precio maior, pero a lei está posta así. E non creo que nós teñamos posibilidade de cambiála. Entón, eu podo entender todo. Podo entender que pode haber algún erro na traducción, pero non creo que sea cuestión política nós entrar a ler ao cuestionar. Son os técnicos que teñen que entrar, e a mellor pode haber unha errata nun copia-pega, pero iso non invalida o procedimento. Nós non temos ningún problema. Ahora, unha tramitación na zona de Ríos, e despois temos unha moción que xa debatiremos, e que me vou a rir moito. Eu sempre digo a nivel jocoso, que eu hai 3 persoas as cuales lles teño moito medo. Moito medo. Unha é o Seprona, outra é Patrimonio e outra é Aguas de Galicia. Son as 3 que son como a Santísima Trinidade da legalidade, de todo o procedimento que temos que facer. E todo isto pasou todos estes trámites. E fomos da man dos técnicos de Aguas de Galicia. E fixamos o que nos mandaron, con visitas en campo, con tal. Levo 4 anos con este proxecto. E máis, o proxecto do Río Seixedo fixo a ingeniera municipal por primeira vez aquí no ano 96 ou 97. Que houve que reactualizar, tanto en precios como en trazado. Fálame dos convenios. É unha vergonza. E probablemente sea responsabilidade miña que sou o concelleiro de Bens. É unha vergonza a veces enterarte de que existen certos convenios que non nos dá localizado na proba inicialmente. É cando ven o propietario che enseña cando xa con el nos morros. E non é agradable para min, Pero esa é a situación que temos. Sinto vergonza? Sí, claro que sinto vergonza. Ter que asumir esas cousas. Pero tamén, gracias a iso, estamos descubrindo toda esa información e podermos estar levando. Eu non teño ningún problema en darvos copias dos convenios, non teño ningún problema. Eu digo, cando foi da túa alegación polo Rei Seixedo, pediuse o urbanismo e consta o informe de Virginia coas cesións, é dicir, encantado de dar todos os convenios e explicar todo. O único que os pido é deixar pasar o día 7, que sabedes que estamos casi sin funcionarios nestos días. Vemos, como se queredes, facemos unha comisión, unha reunión cos técnicos de Bens e máis deste tema para explicarvos aos grupos políticos, aos portavoces, o que vos designades do todo o tema. Eu non teño ningún problema, aquí non hai nada que ocultar. E, desde logo, o que pido, bueno, pero se queredes, digo, se queredes explicar un por un, eu non teño ningún problema. Collémolos e vemos todos o que haxa que ver, e punto. Estou dicindo, eu algunhas cousas entereime, en concreto, o Río Seixedo entereime cando foi a tramitación deste expediente. Que me veu o propietario e me dixo, José, como sales na relación de expropiados se eu xa teño terreno cedido ao Concello? É unha vergonza, teño que dicirlo, é unha vergonza para a miña parte, claro que sí. Pero tamén non está clarificando a situación. É algo bo ao final. E con eso nada máis. Moitas gracias. Vamos a ver, a min... a verdade é que a veces é un pouco delirante as cousas que se teñen que escoitar aquí, porque eu, ata onde sei, ata onde eu podo saber, non sei se hai máis convenios en máis sitios, porque xa me dá que pensar se hai outros convenios que non constan aquí, pero aquí hai unha relación de convenios que está guardada na Secretaría Municipal. Eu algunha vez teño visto algún convenio dese si solicitado por escrito. Quero dicir que se hai unha persoa, un informe xurídico, supoño que alguén comprobará xurídicamente que hai cousas vinculadas a eses terreos. Digo, porque, entre outras cousas, estes convenios están asinados polo alcalde daquela, Manuel Pose Miñones, a maioría, vamos, os que eu vin, todos,
menos creo que o do Centro de Saúde de Arteixo, que aparece nas normas subsidiarias que está firmado por naquel momento o alcalde Frutos, o resto están todos asinados polo alcalde daquel momento, Manuel Pose Miñones, que creo que é compañeiro seu de partido, e pola secretaria xeral, cando menos os que eu vin. E este en concreto, do que estou falando, está asinado polos dous e por un montón de propietarios aquí. Entón, home, que evidentemente son moi discutibles moitos convenios dos que hai aí, pois sí, e que algúns se asinaron alegremente, sin ningún tipo de informe xurídico, nin nada, e nos costaron algún tipo de indemnización porque tuveron que ir os propietarios á xustiza e tuvemos que pagar. Sí, ao mellor se os tuvera que pagar o alcalde do seu bolsillo, estaba menos alegre a hora de asinalos tamén. Pero a realidade é que unha vez que se sabe que hai eses convenios, a nós non se nos conta nada. Aquí dice, hai un convenio, el 320, que dice el señor, que, por certo, o señor que non aparece na relación de asinantes, que eu non sei como acreditou, que ten nada que ver con iso. Porque a outros propietarios ven que se lles rexeita a alegación porque din que non acreditan suficientemente ter a representación de... Este señor non aparece no listado de asinantes e, sin embargo, se le cree. A nós non se nos aporta ese documento, nin aparece no expediente que se nos dá. Polo tanto, eu teño que interpretar, falo dese señor, pero tamén falo do outro, porque hai outros dous convenios que falan desa escola, dos que nós tampouco temos copia. E logo, a maiores, resulta que unha das referencias catastrales dun dos expropiados coincide ca escola. Entón, eu cando dixen o que dixen no mes de agosto, houve tempo suficiente de sentarse e mirar se había máis cousas, ou de buscalas, cando menos. Pero non se quixo facer. De feito, eu cando fixen aquela intervención, se recuperamos a cinta do pleno, foise bastante desagradable coa contestación que se dou. Dicindo, pois xa o poderon preguntar vostedes en outro momento, cando o que estábamos pedindo era efectivamente que houbera todas as garantías. Pero aquí sempre toman todo a tremenda. E ao final, o certo era que no rego da Bidueira, o que está aí na travesía de Arteixo, expropiábaselle a xente e ia se lle pagar a xente que xa tiña obrigatoriamente que ter cedidos esos terreos. Que xa eran propiedade. Sí, home, comparemos. Se quere traemos a aprobación provisional e traemos a definitiva e vemos como das cousas. Carai, como que non? Por que di que non, se é real? Se é sacar a aprobación provisional e a definitiva e ver que hai persoas que, polos seus desenvolvementos urbanísticos, polo que se desenvolveu ali, xa tiñan cedido, porque é obrigatorio cedelo, ese terreo ao Concello. Entón, falemos de todos os convenios. Eu non teño ningún problema en falar de todos os convenios que queira, pero creo que se pediu con tempo suficiente eses convenios e non se nos está aportando aquí. Entón, creo que é un problema. E logo, co tema da participación, vamos a ver, eu xa sei que a lei di que con unha publicación no boletín oficial ou no DOGA ou donde sexa, nos damos por notificados colectivamente, todo iso. Bueno, tamén digo, eu que ando normalmente en temas con informática, e non é o que máis me gusta, pero que me movo habitualmente para entrar na páxina da Consellería de Medio Ambiente das publicacións vamos, hai que facer un doutorado, e non da Juan Carlos I, porque é imposible a veces atopalo. Pero a maiores eu digo que aquí hai uns cauces, se sabemos que temos ese problema, que hai outro tipo de cauces para poder notificar as persoas ou para poder informalas, que é, como outras veces, chamalas aquí, ir ao local social que hai ali e poñer un anuncio, ou decirlle, mire, vamos a facer isto, vais a poñer en exposición pública, non temos ningún problema en que presenten as alegacións que queiran, por exemplo, ou temos tamén outro cauce de participación que non se reúne nunca, que é un Consello de Participación Cidadá, no que están representadas as entidades veciñais. Quero dicir que tamén nos temos ferramentas a veces para suplir as eivas que poida ter a legislación, porque tamén é verdade que temos que ser coñecedores da sociedade que temos, que hai moitísima xente que efectivamente non está no día a día, que non ten por que ler a prensa, ou que simplemente tampouco sabe como andar en internet, nin buscar a documentación de xeito digital. Por lo tanto, eu creo que se quere,
bueno, que se poden facer outro tipo de xestións para que a xente poida coñecer bueno, pois os proxectos que se levan adiante. Pero, bueno, no que nos compete a nós, quero dicir, que é o expediente que ven hoxe da expropiación. Mais alá do tema do proxecto, que eu creo que podería haber cousas, non debería haber ningún problema por corrixir determinadas cousas que se piden aquí e que creo que poden ser perfectamente asumibles e que non van a ocasionar seguramente ningún problema a hora de desenvolver o proxecto, nin con augas, nin con ninguén. A maiores deso, eu creo que hai problemas coa aprobación definitiva. Creo que hai eivas importantes de documentación e que hai erros, igual que os había no mes de agosto, e que é necesario revisar os dous proxectos, pero máis, moito máis, o do Río Seixedo, polo que estou vendo agora, porque o outro, en parte, xa se intentou solucionar, non sei se de todo, porque tampouco teño tanto coñecemento de todas esas cesións, e creo que se debe corrixir, se non queremos ter, evidentemente, pois, ningún tipo de problema despois con recursos de reposición ou incluso con posibilidade de ir ao contencioso. Non? Grazas. Bueno, dentro do que escoito tamén me asombra, porque hoxe parece que temos ganas de tergiversar as miñas palabras ou mellor probablemente este o expreso non me de explicado adecuadamente. Unha aprobación inicial, que foi o que expliquei, e é o único que quero deixar claro aquí, é que aquí non hai nada que ocultar. Vale? Unha aprobación inicial recolle a relación de bens, que se aproba ahora na definitiva. Primeira cousa. Segundo, cando a unha persona se lle expropia, terá que acreditar suficientemente o título de propiedade. E se usted asistiu a algún sitio, algunha acta de levantamento de actas, donde ten que ter os títulos, esa persona cobrará ou non se acredita ou non. Non somos os políticos aquí, e ao mellor en certas formas de pensar se existe esa función fiscalizadora, os que temos que estar facendo o traballo aos técnicos para decir se acredita ou non. Son eles, ca súa firma e coa súa elaboración do seu informe, os que din que se está suficientemente acreditada a titularidade ou a propiedade. Porque só me faltaría a min dicirlle ao veciño está acreditado ou non está acreditado. Porque eu de momento non teño cotexo, non podo cotexar, non son funcionario, e eu de momento non podo emitir informes técnicos nin xurídicos. A veces gustaríame, acabaría mellor antes. Pero non se pode acusar a este pleno, a ningún membro deste pleno de facer eso. Entón, son os técnicos os que o din. E eu encantado. E se usted me fala de reunións, houve reunións cos veciños do Seiro con este tema. Co tema do paseo. Saliu publicado en prensa. Non veu nadie a preguntar. Nadie. Saliu nas publicacións. É certo, entrar nas publicacións da Xunta é un follón. Pero nós creo que non temos ninguna culpa. Nós cumplimos cos trámites requisitos legais. Entón, non se nos pode acusar. Si quere, paramos todo, volvemos a facer todo, e dentro de 20 anos que veña. Porque virán os mismos a protestar. A xente ten un réximen de recursos, que por eso estamos nun Estado de Dereito que están aí. E se teñen razón, que vayan, Dios mío. Nunha expropiación que tuvemos aquí, que aprobamos definitivamente, tuven que aguantar insultos dunha familia, porque ella expropiaba para facer unhas aceras. Porque acababan de pagar os dereitos reais, e que eles non iban a ceder. Curiosamente, ahora veo o xustiprecio e darnos a razón a nós. Ora, deixamos de facer as aceras polo que fala a xente. A mí o que me preocupa é a legalidade do procedimento. E iso eu teño claro que os técnicos do Departamento de Obras, asistidos pola Secretaría Xeral, fixéronos. Outra cosa son os convenios. Usted fala, hai unha relación de convenios, pero unha relación de convenios de unha persona que meteu a man nunha tabla de Excel, que pode haber algún erro. Vale? Pode haber un erro. E por eso se dá un trámite da audiencia. Por eso se incluíron no rego da Bidueira a relación de bens do Concello, por se había algún trámite da audiencia. Cando me este di, é que se meteron todos precisamente para que deran trámite da audiencia, para intentar se alguén ten o tema que pode reclamar, para que non sinta unha indefensión. É agora na aprobación definitiva, cando a partir de aí salen as cantidades definitivas, cando ten isto peso. Non na aprobación inicial. E iso foi o que expliquei. E non o expliquei, Silvia, en tono jocoso. Non o expliquei en tono jocoso. A miña intervención de mes de agosto non foi en tono jocoso. O que tampouco quero é que se me acuse de certa convivencia ou certo
o oscurantismo neste procedimento. Eso non o quero, porque non teño por qué. Porque a min, ojalá, e a mellor é unha das cousas que quero, que teña un inventario ben, mellor que o que collín. Ojalá teña eso. E con eso, mellor, xa é justificado estar aquí. Pero cando os medios que tes son unha tabla de Excel que meteu un funcionario que lle puido quedar algo e che ven un propietario con un convenio firmado, porque daquelas non había ese sistema, que quere que lle diga eu? A miña cara é de vergonza, xa dixen, a miña cara é de vergonza, porque me dan cos papeles dos morros. Porque debía sabelo. Ora, para iso estamos a traballar e para iso estamos a intentar. E se con todos estes proxectos conseguimos depurar o inventario, pois ojalá conseguimos depurar. Pero iso é o mismo que había, eu comento tamén aquí, camiños que se meteron, porque había amigos que meteron os camiños como públicos, que ahora despois se descubren que son servidumbres. Claro que todo se descubre ao paso do tempo. Que quere que lle diga? Somos herdeiros, cando gobernas, como di María Esther, que non está aquí presente, gobernamos a beneficio de inventario, co bo e co malo. E ojalá, porque xa lle digo, este proxecto encargou no do Manuel Pose Miñones a ingeniera municipal, doña Carlota Pita, fíjese. Ainda hai unha copia en obras deste proxecto firmado por doña Carlota Pita no seu día. Pois algo xa había na cabeza dese alcalde que di que é amigo meu, e gracias a Dios é amigo meu. Do cual me sinto orgulloso. Porque ese señor, polo menos, tiña unha visión e facía cousas para Arteixo. E prova delo foron os anos que lle deron de maioría. Outros, ao mellor, con criticar, nunca a tuveron. Entonces, o oscurantismo, ningún. Explicacións, todas. Ora, poñer en dúda o traballo dos técnicos municipales, porque son eles os que asinan, non asino eu, nin asino o alcalde. Nós votamos unha proposta que fan eles. Se queren, díganlle aos técnicos. Eu xunto aos técnicos e que lle expliquen personalmente a cada un as dúdas súas. Porque hai referencia catastral, porque non hai referencia catastral, porque hai externo, non externo. Non hai ningún problema. Eu comprometo-me o día 7 de xaneiro, cando veña de vacacións, a que lle expliquen a usted todas as dúbidas que teña. E que se aclaren todas as dúdas. Porque recibimos a todo o mundo que nos pidieron a explicación. Estarán de acordo ca explicación, non estarán de acordo ca explicación, pero recibiuse a todo o mundo. Ora, aquí dudas sobre o procedimento e dudas sobre a legalidade, para min, desde logo, ninguna. Moitas gracias. Bueno, yo quería clarificar que la única intención que tiene el concello es hacer un paseo fluvial. Un paseo fluvial que conecte la zona de la aldea de Villarrodriz con Seixedo, continuar el paseo fluvial que está hecho. Que mayoritariamente ese paseo fluvial pasa por la zona de afección de la protección del río, 5 metros, mayoritariamente. Que se han presentado alegaciones al trazado que unas se han estimado, otras no se han estimado. Que sobre todo tampoco no es consciente la gente, o sobre todo los propietarios, que efectivamente el concello lo que hace, pues hace una expropiación, en alguna zona coge más de la zona de afección de esos 5 metros de río, pero que la mayor parte de las fincas que están próximas al río, dentro de lo que es el plan hidrológico gallego, están en zona de inundabilidad. ¿Qué quiere decir eso? Nunca se va a poder hacer nada en ellas. Lo dice así clarísimamente la ley. Clarísimamente la ley. A lo mejor hay alguna gente o algún propietario que le parece mal que en vez de coger los 5 metros se desvíe un poquito el trazado, pero estamos hablando de una finca que su única finalidad es ser zona de protección, en este caso de cauce de río, y aún encima que está catalogada dentro del estudio hidrológico de la Xunta de Galicia como zona inundable. Nunca se va a poder hacer nada ahí. Es extraño a veces que te venga algún propietario y que te diga que se enfada con nosotros porque quería edificar. Quería edificar al lado del río. No se puede edificar al lado del río. No puede tener ningún tipo de clasificación urbanística que no sea un rústico común. Es que no se puede. Son fincas destinadas, su única finalidad es hacer zonas de protección del río, porque la inundabilidad, tal como está ahora aplicada a la legislación, es una zona de protección enorme, enorme, y que a nadie se le ocurra hacer ningún tipo de actuación en esas zonas de protección.
efectivamente, pois, portavoz de Terra Galega, pois que no, se va a abstener porque non está de acordo con el trazado. Charo, pero si el trazado, que había zonas que, bueno, pues lo único que te digo, Charo, es que este proyecto fue entregado cuando estabais gobernando y tú estabas dentro del grupo de gobierno. El señor José Márquez era concelleiro de obras, lo hizo la ingeniera dependía de Xosé. Vosotros seréis conocedores del trazado, non se varió el trazado de hizo Carlota algo, un pouco, algo se varió, pero es eso, es un proyecto que se ha iniciado hace muchos años y un poco también lo que decíais, vamos a defender la tramitación, lo que es una aprobación inicial. En la aprobación inicial, efectivamente, se cotejan los datos por la referencia catastral. Y puede ser que las referencias catastrales estén mal, ha dado en muchos casos aquí, pero para eso está el periodo de exposición pública y el periodo de alegación. Defendamos la tramitación y efectivamente puede haber errores que en lo que es la aprobación definitiva un poco se aprueban. Procedemos entonces a la votación sobre el punto número 2, que es la aprobación definitiva del proxecto de expropiación para as obras do paseo fluvial do entorno dos marxes do río Seixedo, Arteixo. Votos a favor? Abstencións? O punto número 3 é a aprobación definitiva do proxecto de expropiación para a execución da obra denominada Ampliación Paseo Fluvial Rego da Bidueira. Encaminada pola Comisión Informativa Asuntos Xerais do Pleno, celebrado o día 21 de decembro, sometes a consideración do Pleno se procede aos seguintes proposta de acordo. Primeiro punto, retirar da relación de bens e dereitos afectados as fincas sinaladas cos números 1, 9, 11, 12, 13 e 16, segundo estimar a alegación presentada en relación ca finca número 15, desestimar en terceiro lugar a alegación presentada con respecto á finca número 10, en cuarto lugar, desestimación da alegación presentada en relación coa finca número 10, quinto punto, desestimar a alegación formulada en relación á finca número 15, desestimar, no sexto lugar, a alegación presentada en relación á finca número 10, o sétimo, desestimar a alegación formulada en relación á finca número 10, o oitavo, correxir a clasificación do solo da finca número 8, noveno, modifica a clasificación das fincas números 10, 14, 15, consideradas como solo urbano consolidado, décimo, formular a prestar a aprobación definitiva a relación concreta individualizada e valorada dos bens, expropiar para a execución da obra segundo a relación que se incorpora, noveno lugar, declarar a necesidade de ocupación dos concretos individuais dereitos de bens e dereitos descritos no apartado anterior e declarar iniciado o expediente expropiatorio nos termos previstos no artigo 21 da Lei de Expropiación Forzosa. Décimo punto, facultar ao Concello de Obras de Área de Obras e Servicios Municipais tan amplamente como sexa necesario para levar o puro debido efecto presente acordo municipal. E último lugar, dar conta presente acordo ao Concello de Área de Obras e Servicios Municipais por seu coñecemento e toma en consideración e tramitación no seu caso correspondente procedimento de inclusión dos bens e dereitos afectados por este proceso no inventario de bens e dereitos do Concello de Arteixo, así como as persoas designadas nas liñas anteriores. Nada, porque creo que quedou dito antes. Simplemente unha cuestión a respecto do tema, xa que me dá pé ao tema do inventario municipal. Quero lembrar que se non temos inventario municipal é porque non o dan feito na Concellaría de Obras, actualizado, quero decir, porque houve un contrato, creo que se pagou, ese contrato, aquí, eu, no que corresponde ao Grupo Municipal do BNG, presentamos un montón de alegacións a ese documento, bueno, a un dos documentos, porque estamos agardando a ver se nos din cal era o definitivo, e a día de hoxe, 2 anos e pico despois, non se contestou absolutamente a ningunha desas alegacións, pero a ningunha delas, quero dicir, que eu podo entender que un inventario de bens é un documento pois que ten a súa complexidade, porque levaba moito tempo sen actualizarse, en concreto desde o ano 2001, tampouco tanto, leva máis o plan xeral que do ano 96. E que pode ser complexo, pero cando menos tampouco se fixo ningún esforzo por querer actualizalo, nin por querer falar de nada deste tema, é dicir, no seu momento contratouse unha empresa, pagouselle, houve un período de exposición pública tamén moi confuso, con diferentes datas para alegar, quero dicir que eu estou esperando que se nos conteste as alegacións, digo porque sería interesante ter un documento desas características actualizado precisamente para que non acontezan moitas destas cousas, teríamos moito camiño andado seguramente. Grazas.
Tes razón. E cando a tes hai que darche, igual que non che hai que dar noutras cousas, neso tes razón. Eu sinto vergonza por non haber sacado o inventario de bens. Sinceramente, sinto vergonza. Quen? Quen traballa? Perdona, estou falando con Silvia. Tes un turno, despois se falan, se queres. Quen traballa? Porque a min gustame tamén, é fácil vir aquí, botar o speech e quen traballa. Eu digo. Claro. No. Claro que son o responsable. Claro que son o responsable político da área. Estou dicindo, sinto vergonza personalmente do que hai. Sinto vergonza do que estou facendo. Igual que me gusta ter o orgullo para certas cousas. Aquelas, nesto teño vergonza e teño que pedir perdón porque ao mellor fun demasiado ambicioso no plantexamento. Ao mellor fun demasiado ambicioso no plantexamento. Creo que agora vou ter suerte. E creo que o vou poder traer antes de maio. Creo, Tamén non quero que as palabras me boten cara, pero creo que sí. Porque o que non é normal é como estaba o inventario aquí. E o que non é normal é que un documento vivo que tiña que vir todos os anos, que non viñera. Porque ao mellor o inventario que fixemos desa aprobación inicial xa está desfasado. O problema é que probablemente, eu falo xa a nivel bens, é unha cousa que os políticos non dá votos, en teoría. É unha cousa de burocracia interna. Pero, hombre, curiosamente, se tes ben o inventario de bens, o demais da casa normalmente suele ir moito millor. Suele ser todo moito máis fácil. Estou dicindo, hai cousas que cando as ves coa perspectiva do tempo, botas as mans á cabeza. Do inventario de bens. E diste, bueno, pois habrá que ser así e tal. Pero outros virán despois, E a ver o que fan. E o único que digo é que creo que aquí, excepto algunha persona, casi ninguén tivo preocupación polo inventario de bens. Si é certo que o Bloque, por exemplo, poñía unha alegación nos orzamentos que non había un inventario de bens actualizado todos os anos. Pero, en xeral, non había. E falas, nós polo menos sacamos a licitación un inventario. Os técnicos asinaron a factura e presentouse o inventario. Falta resolver as alegacións. Pois xa hai algo feito, polo menos, hombre. É certo, había que meter máis, Eu non me sinto por satisfeito co que hai. Pero había que ter máis. Pero xa che digo, tamén é moi triste a situación aquí, nese tema. Estamos falando de moita desaparición de patrimonio municipal que poido haber en parroquias. Estamos falando de que a disponibilidade para poder facer unha obra depende se está ou non nese inventario. Entón, eu digo, sí, gracias polas alegacións que fixestes. Vos e algúns máis. E nós estamos intentando resolver. E que se chego, estou confiado, e ojalá non me den nos morros, ojalá, de que antes de maio este aprobado definitivamente. Moitas gracias. Bueno, yo, para terminar un poco, sobre todo esto, yo creo que iba a hacer una pequeña reflexión para todos y seguramente, pues cuando tanto Tega que el Partido Socialista tuvieron responsabilidades de gobierno, les pasó lo mismo que a nosotros, ¿no? Es la dificultad de conseguir la cesión de terrenos para hacer determinadas actuaciones. Y es verdad que tanto el Rego da Bedueira como el río Seisedo, pues ese paseo tendría que ser, vamos a decir así, no casi un expediente de expropiación, sino que tendría que ser una cesión voluntaria por parte de los vecinos, porque lo vuelvo a reiterar, estamos hablando de la zona de protección de río, principalmente. Tenemos el caso, que lo comentábamos el mes pasado, que trajimos la aprobación del paseo fluvial del Rañal. Y esto yo creo que es un tema que, sea quien sea que está gobernando, y creo que lo dije también en el pleno anterior, cuando por parte de algún propietario, cuando se estaba negociando, porque primero se negoció la apertura del Rañal, lo dijo claramente, non abriu paseo fluvial, non abriu pilar e non o vades abrir vos. Entón, ante esa actitude
Eu pediría unha reflexión, efectivamente, nós podemos ter erros, os proxectos poden ter euros, pero tamén é verdade que necesitamos un pouco a colaboración dos veciños, tanto nos paseos fluviais como moitas veces no que son nas sendas, porque ao final estamos falando de mellorar as condicións de vida dos veciños e, sobre todo, mellorar a seguridade vial. Efectivamente, calquer persoa que teña responsabilidade de goberno non vai poder quedar ben con todo o mundo, eso está claro. E se algún non está de acordo con ceder o terreno de tes que expropiar, se vai enfadar seguramente co goberno que este de turno. Ora, estes proxectos son proxectos importantes que articulan un pouco o desenvolvemento e mobilidade dos veciños de Arteixo. Pode haber alguén que este disgustado porque a expropiación se colle un pouquiño máis, un pouquiño menos? Pode habelo. O único que pedimos é que nós, e sobre todo que estes proxectos xa veñen de antes e que eu creo que no fondo, como dixestes vos, estamos todos de acordo na súa aprobación, é verdade que ten unha dificultade de tramitación administrativa moi complexa. E o inventario de bens, efectivamente, hai que facelo. Hai que facelo porque é moi importante tamén para este propio Concello. O que di, sobre todo, bueno, pues vamos a intentar a ver se pode presentar próximamente. Procedemos entón á aprobación do punto número 3, que é a ampliación do paseo fluvial do Rego da Bidueira. Votos a favor? Abstencións? O punto número 4 é a aprobación do proxecto de expropiación urbanística polo sistema de tasación conxunta para a obtención dos terrenos incluídos no Plan Especial de infraestructuras e dotacións para a construcción dunha piscina en Meicén de Pastoriza. Es aprobación inicial, E tamén pola Comisión Informativa celebrado o día 21 de decembro, sometes a consideración do Pleno se procede primeiro punto formular aprobar inicialmente o proxecto de expropiación urbanística polo sistema de tasación conxunta para a obtención dos terrenos incluídos no Plan Especial de Infraestructuras e Dotacións para a construcción dunha piscina en Meicende, asinado por Isidro López Yáñez, arquitecto colexiado, e por dona Beatriz Blanco Lois, enxeñería técnica agrícola, comprensivo da delimitación territorial do ámbito, descripción de bens e dereitos e titulares afectados, fixación de precios e follas de xustiprecio individualizadas. Segundo punto, someter a información pública polo plazo dun mes mediante inserción de anuncios no Diario Oficial de Galicia nun xornal 2 de maior circulación da provincia en relación de bens e dereitos afectados pola expropiación para que aqueles que poidan resultar interesados formulen cantas observacións e reclamacións consideren convenientes, incluída, de ser o caso, a relativa a titularidade ou valoración dos respectivos dereitos. A relación de bens e dereitos afectados por expedientes expropiatorios son os seguintes: finca número 1 cunha superficie total de 1.201 metros cuadrados, a superficie expropiada de 164 metros cuadrados. A finca número 2 cunha superficie total de 53.801 metros cuadrados, cunha superficie expropiada de 19.703 metros cuadrados. E a finca número 3, por último, cunha superficie total de 118.821 metros, cunha superficie expropiada de 2.828 metros cuadrados. Terceiro punto, proceder a notificación individualizada da presente resolución aos interesados con traslado literal das follas de aprecio e da proposta de fixación dos criterios de valoración a todos os que aparecen como titulares de bens e dereitos no expediente. As superficies expropiadas son estas. Sí. No estas. No, superficie total de la finca, superficies expropiadas son las menores, lógicamente, las que leí menores. Si procede a notificación individualizada da presente resolución aos interesados con traslado literal das follas de aprecio e da proposta de fixación dos criterios de valoración a todos os que aparezan como titulares de bens e dereitos no expediente para que poidan formular cantas alegacións e reclamacións consideren oportunas tanto con respecto ao expediente de expropiación como a fixación do precio xusto nun prazo dun mes contra a partida da notificación. Cuarto punto, as actuacións do expediente expropiatorio entenderánse en primeiro lugar cos propietarios do ben e titular do dereito o obxecto de expropiación, polo que se pon de manifesto a conveniencia de presentar certificacións registradas e demais documentos que acrediten a titularidade dos bens e dereitos afectados, advertindo de que o pago únicamente se realizará a favor dos titulares registrados do dominio ou no suposto de fincas que non figuran inscritas o titular segundo os títulos justificativos do seu dereito completados con certificacións negativas do registro da propiedade. No resto dos casos, procederase a consignar a Caixa Xeral de Depósitos o importe xustos precios das fincas. Quinto e último lugar, advertir que a publicación deste acordo producirá tamén os efectos previstos no artigo 44 da Lei 39 de 2015 para aqueles interesados aos que non poida serlle practicada a correspondente notificación. Unha cuestión, pero xenérica, e non é para este punto en concreto. Vamos a ver, eu ao fío un pouco do que comentaba antes o alcalde, e non querendo erixerme aquí en defensora de absolutamente nada. Eu creo que non se pode generalizar
no tema das dificultades que temos para que a xente acceda a algúns dos proxectos. Creo que aquí temos exemplo. Digo porque é certo que pode haber un veciño, unha veciña ou dous que utilicen eses términos que expresaba o alcalde antes, nese contexto do Rañal, pero creo que eso non é xeral e que moitísimas veces en expropiacións con moitos propietarios e propietarias polo medio non houve ningún problema para que houbera as cesións. Cesións incluso. Quero dicir, e no tema das alegacións, eu polo que, home, fixose unha beirarrúa enorme en Loureda, xa, pero, a ver, quero dicir, e na que se fixo un Armentón houve unha propietaria que non quixo e que puxo problemas, e no que se fixo que se vai facer en Freán houve unha persoa que presentou unha alegación que non estaba de acordo, quero dicir, nunha expropiación, pero na maioría dos casos, incluso as alegacións que se presentan hoxe, do tema sobre todo do Xeixedo, non do da Bidueira, que tamén, que por unha calificación do chan ou por cousas moi concretas, non hai ningunha alegación belixerante cos proxectos. Quero dicir que eu creo que tamén non convén, a veces, eu digo porque dá a sensación como que todo o mundo é malo ou malísimo e que aquí non se colabora ou non se quere, e eu xa sei como se fan estas cousas, como dis, é que isto non está ben, dá a sensación de que te estás opoñendo a algo, cando creo que aquí ninguén cuestionou, e eu creo que na maioría dos casos as persoas que están afectadas por esta expropiación non están en desacordo ca obra. Simplemente é certo que fan unha alegación porque consideran que se poden facer de outra maneira as cousas, non? Entón, eu digo porque con algunha xente sí que falas e non están en desacordo ca obra. Entón, eu tamén quero deixar constancia de que a xente é bastante colaboradora, en xeral, a grande maioría, coas cuestións que se están, co que se está plantexando. Creo que é así e é xusto tamén dicilo, Grazas. Silvia, concordo contigo. A xente é moi colaboradora. No, pero digo, no, porque sacáchelo No, xa sei que non necesitas que concorde contigo, gracias a Dios. Pero tes razón. Pero o problema é que o proxecto é global. Non é un proxecto particular. E cando un do medio che ponga trancos, paraliza o proxecto de todos que están a favor. E os tempos de tramitación, e poño, por exemplo, se queres a senda de Barraña, fíjate. Ano 2013, cederon a maior parte. Cando fixemos? No 2016-2017. 3 anos, 4 anos para unha cera, que son 3 meses de obra, 4 meses de obra. 5. Polos postes da luz. O problema é telo no medio. Non o tes na belexerancia da xente. O problema das, cando tiene un proxecto, vas a dar con xente que non xo paraliza. Temos o caso, por exemplo, que é un dos... A de Martulo, que acabamos de terminar, que non teñen precisamente a acreditación do ben, que o señor ten unha demencia e non pode firmar, que son casos que non están a pasar, que non teñen o cupo partencional feito, son casos que non están a pasar, e iso non é belexerancia, é normal que a xente presente. A mí non me molesta que a xente presente unha alegación, está no seu dereito, é máis, deben de presentala. Nadie está dicindo eso. O que estamos falando é a tramitación. E a mí o que se me pode acusar é de non haber feito a tramitación correcta. E é o que digo eu, que eu fixen a tramitación correcta. A min acusoume unha persona, do qual non vou dicir o nombre, é que non fixestes a tramitación, non fixestes as publicacións. E dixen eu, e ti buscáchelas? É que eu non teño por que buscar, non, ti tens que buscar as publicacións. E enseñellas todas. E cando as ten, a mí o que me preocupa é que nós teñamos un defecto de forma na tramitación. Iso é o que me preocupa, que nós non cumplamos ca lei. Pero a xente tamén ten que preocuparse do seu patrimonio. A xente tamén ten que preocuparse das súas afeccións. E non poden vir, cando xa está todo feito, a vir. E ainda así recordade que temos traído aquí alegacións extemporáneas para darlle máxima legalidade ao tema. Ainda acabamos de traer unha no anterior pleno. Unha alegación fora feita de plazo e admitímola igual. E rexeitámola. Pero trouxose igual aquí en trámite. Entonces, que o procedimento sea o máis legal posible e acorde á lei. É o único que aspiramos a ter. E creo que con eso xa facemos bastante. Pero que tamén hai que dicir á xente que o que teña tenda, que atenda, que se preocupen das súas propiedades. Porque mitad tamén desa xente é cando lle dis que hai que mandar a carta para desbrozar e na teñen desbrozada. Cando a servidumbre das carreteras teñen os pinos todos que están caendo encima da carretera. Ai, pero non lle digas nada, Aí non digas nada.
que os pinos son deles. Eu quero a carne, pero non rollo o oso, falando en plata. Claro, todas esas cousas son complicadas de explicarlle a xente. E non, mira, conseguimos as primeiras de Roriz, en parte gracias ao señor Torres que está aí, que deixara moitas das firmas conseguidas el. Tuve que conseguir eu as finales, pero hasta Roriz. Conseguimos as de Loureda. Por qué? Porque a veces hai desgracias que xuntan. E houve tuvo que haber unha desgracia na aldea para darse conta da necesidade das aceras. Conseguimos outras. En Barrañán moita xente cedeu voluntariamente. Pero o problema é cando tes un que che rebenta o proxecto e che ralentiza. A Cachada. Que certos veciños... Cantos anos votaron que a expropiación da Cachada? No ano 2012 pasei meu 3 noites cos veciños da Cachada recollendo información. E indo comigo Antonio Hermida e José Manuel Nalla. Pois ainda tuvemos alegacións e volvemos a ter non sei. É que? Xente que non vive no Concello, por que faz as aceras do Concello? Que fan falta? Son 4 veciños, para que lle faz as aceras? Temos algunha alegación da Cachada, que está aí neses términos, podedela recordar. É presentable iso, eu creo que é o que se refiro ao alcalde. Estou agora cun proxecto, que non vou dicir o nombre ni nada, pero que me consta que un concelleiro da oposición estaba diante, dicíndome, yo non sei para que queréis aceras, se vivía mejor en el Arteijo de antes onde non había aceras, aproximadamente, Eso tuvemos que escoitar. No. Había un concelleiro que estaba conmigo, que veu cunha persona. Non dixo o concelleiro. Quen dixo que dixera o concelleiro? No. Martín, poño por testigo de que ti como a min escoitáchelo, ou non. Escoitáchelo si ou non. Que non facían falta aceras na trama urbana, que se vivía mellor cando non había aceras. E escoitámoslo dunha persona nova, Ojo, non tiña 80 anos, nin 100 anos. E diste, que me estás dicindo? Pois por esa persona, mellor, temos que facer unha expropiación. O mellor, ojalá non, Pois esa era triste. Proxectos, canto leva a facer unhas aceras? 3 anos. 2 anos e pico. É tremendo, E o desgaste, e as horas. Eu creo que todos como sociedade iremos de reflexionar. Porque todos podemos necesitar unha acera por donde andar. É o único que digo. Ou un alcantarillado por donde pasar, que ao final é o mismo. Gracias. Pues un poco compartiendo, pues efectivamente, todas estas reflexiones que tanto hace Silvia como hace José Ramón. No queremos decir que toda la gente se oponga, efectivamente. Hay gente en Arteixo que defiende el interés común, defiende la seguridad viaria, defiende la movilidad y sí que está dispuesta a ceder. Y luego, pues un poco a lo mejor nosotros nos quejamos de que hay gente que no. Como decía José Ramón, en Barrañán, una familia que lo único que cogíamos era 2 metros de la finca, una finca rústica, además de una dimensión muy importante, que bueno, pues un poco se le cogían 2 metros para hacer la acera, que eran 3 hermanos, 3 o 4 hermanos que no vivían aquí en Arteixo, que vivían en Coruña, que pues sinceramente te dicen a la cara que a ellos no les importa la seguridad de los vecinos de Barrañán porque no viven allí. Eso es lo que nos duele. Y ese tipo de reflexión, o lo del Rañal, tenéis que perdonar, pero lo del Rañal, desde el 2012 llevamos negociando, Dios mío. Reuniones, que sí, que no. Y al final, ¿por qué? Por 5 metros de un vecino que seguramente estará enfrentado con otros vecinos y que al final, por rencillas entre ellos, perjudican a todos los vecinos de Arteixo. Pues es duro. Y es una situación que pasará tanto a los que estamos aquí gobernando como si está gobernando en un momento pues vosotros. Lo vais a tener. Lo único que pedimos es que la gente reflexione un poco y que tenga cierta consideración a la hora de que las obras del concello son para mejorar la calidad de vida de los vecinos. El caso ahora de Meicende, pues probablemente tenemos que hacer la expropiación porque hay un propietario con el que se ha hablado y que seguramente no tiene ningún problema, pero ¿qué pasa? Otro trozo, otra parte del suelo del plan especial está en manos de una inmobiliaria que está en concurso de acreedores, que está con un administrador concursal y entonces pues poder llegar a ese acuerdo es imposible. Entonces por eso se hace un proceso de expropiación.
Si no, seguramente podríamos haber hecho algún tipo de negociación o acuerdo previo, pero tenemos que hacerlo. ¿Eso retrasa la ejecución? Pues retrasa la ejecución. Bueno, procedemos a votar entonces el punto número 4, que es la construción dunha piscina en Vicente Pastoriza. Aprobación. Aprobación inicial do proxecto de expropiación urbanística polo sistema de tasación conxunta para a obtención dos terreos incluídos no Plan Especial de Infraestructuras e Dotacións para a construción dunha piscina en Vicente Pastoriza Arteixo. Votos a favor? Abstencións? Bueno, pues tenéis que perdonar, pero esta, la que viene ahora también es de traca, ¿eh? El punto número 5 es aprobación inicial do proxecto de expropiación para instalación de apoio na liña de media tensión aérea propiedade de UFD no entorno da área recreativa do Seixedo. Sométese a consideración do Pleno previo ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do Pleno celebrado día 21 de decembro. Os seguintes puntos. Primeiro, someter a relación de bens afectados contidos no proxecto de expropiación para a instalación de apoio na liña de media tensión aérea propiedade de UFD no entorno da área recreativa de Seixedo según o expediente instruído e a información pública durante un período de 15 días hábiles mediante publicación no Boletín Oficial da Provincia da Coruña nun dos diarios de maior circulación da provincia no tabuleiro de delitos do Concello de Arteixo con notificación personal aos interesados para que os titulares de bens e dereitos afectados pola expropiación poidan aportar por escrito cantos datos permitan a rectificación dos posibles erros que se estimen na relación publicada ou oporse a publicación ou disposición dos bens e dereitos por motivos de forma ou fondo que fundamentaran motivadamente. Os solos afectos da susanación de erros na descripción material legal dos bens, calquera persoa natural ou xurídica poderá comparecer alegando cantos antecedentes ou referencias estimen oportunos a tales efectos o expediente poderá ser obxecto de consulta na sede do Concello de Arteixo, cita en Travese de Arteixo. Segundo punto, formular a aprobar inicialmente a relación concreta individualizada e valorada dos bens a expropiar para a execución da obra dunha parcela cita en solo non urbanizable común por unha superficie total da parcela de 13.041 metros e cas seguintes afeccións, unha ocupación temporal de 70 metros cuadrados, unha servidumbre de paso de 4 metros cuadrados e o pleno dominio de 44 metros cuadrados. Terceiro e último punto, notificar personalmente o presente acordo aos propietarios das fincas e demais interesados sobre as normas dos que o Concello de Arteixo teña coñecemento. Quero dicir que hoxe parece que levo pedindo perdón todo o día, pero é así. Cando me toca pedir perdón, pois tócame pedir perdón. Como sabedes, o traslado da pasarela foi unha obra complicada que parece que se xuntou todo canto mal pode haber para que eso fora así, porque hoxe chega o momento que non entendo nada. Intentamos falar con este propietario que llevamos a expropiar hoxe. E sabedes que nos pedía? Que ten a fraga o monte, cruzanlle dúas líneas de media tensión por a propiedade. Nos seus anos, nos anos 60, 70, meteronlle dúas líneas de media tensión. Pois pedíanos que, para poder colocar o apoio, que lle enterráramos toda a línea e que lle quitáramos a línea toda do monte. Imaginadevos o que é a obra, para nós. Todo eso para quitar as torretas da área recreativa, que, entre outras cousas, pediu tamén unha asociación de veciños no seu momento, e que por código técnico de Fenosa veu protestando cando estaba levantada que non podíamos abrir a pasarela. Pois por eso temos que ir a unha expropiación. Por cousas ilóxicas. Eso sí, vive en Barcelona e vive na Coruña. Non vive en Arteixo. E temos que facer un expediente de 400 euros, non? Canto 400 euros. E levamos gastado o que non está escrito, é tempo e todo demais. Pois estas son as cousas da política e son as cousas da área. Pedir perdón aos veciños porque levan 3 anos sin poder utilizar a pasarela. Non me queda outra cousa. Espero que con esta obra quede definitivamente solucionado, quede o parque sin ninguna torre de media tensión que de cara ao xogo dos nenos e podes solucionar este problema definitivamente. É o único que podo decir. Moitas gracias. Bueno, pues procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? ¿Abstencións?
Bien, y el punto número 6 es moción presentada polo Grupo Municipal PSOE sobre a conservación e mantemento de recursos hídricos. Sí, grazas. Bo día. É ben coñecido pola veciñanza e por este Grupo Municipal Socialista o deterioro e abandono que dende hai anos presentan os nosos cauces, tanto no centro da capital do Concello como noutros puntos de gran afluencia de persoas como poden ser a área recreativa do Seixedo ou a Fraga de Sisalde, por citar dous exemplos. De xeito natural, os ríos reciben aportes vegetais no seu cauce debido á queda das follas, rotura de polas, acumulación de lodos, etc., así como os aportes que chegan ao cauce debido aos temporais, choivas intensas, etc. Así, en moitos puntos podemos apreciar como as beiras están literalmente tomadas por vegetación que medra de forma incontrolada, polas secas, caídas, pedras, etc. A isto temos que sumar a acción incívica e vandálica que se manifesta en tirar lixo, mobiliario urbano ou outros elementos como carriños da compra. A cotío temos que escoitar do Goberno Municipal que Augas de Galicia non deixa limpar os ríos, que senón se pode deteriorar o hábitat, etc. Porén, a realidade é que tan só son excusas que non enganan a ninguén. Se viaxamos pola xeografía galega, podemos observar como noutros concellos os ríos están limpos de lixo, as marxes despexadas e a fauna campa as súas anchas en maiores prexuizos por estas actuacións. Segundo Augas de Galicia, considéranse actuacións menores de mantemento e conservación de dominio público hidráulico sempre que se executen fora de espazos protegidos as seguintes: a. Retirada de árbores mortas e podas de árbores que impidan accesos a canle ou a súa servidume de paso, sempre que non impliquen perda do sustrato arbóreo da ribeira. B. Retirada de árbores mortas e podas de árbores que reduzan a capacidade da canle. C. Retirada de elementos arrastrados pola corrente que obstrúan a canle, especialmente nas obras de paso sobre ela, ou que constitúan un elemento de degradación ou contaminación do dominio público hidráulico. D. Mantemento das seccións de medición de caudais das redes oficiais de estacións de medición. O Grupo Municipal Socialista é consciente de que no noso termo municipal existen recursos hídricos catalogados de especial protección e algúns incluídos na Rede Natura 2000, e a limpeza, condicionamento, preservación e prevención de inundacións corresponde á autoridade autonómica. Malia iso, o Goberno Municipal non pode esquivar a responsabilidade de solicitar ou executar, segundo sexa o caso, as actuacións pertinentes para manter a biodiversidade dos nosos ríos e regatos. Así, Augas de Galiza, como administradora de Demarcación Hidrográfica Galicia Costa, establece, entre outras, as seguintes actuacións de condicionamento ambiental de tramos de cauces afectados: limpeza de escombros e outros produtos ou residuos nas marxes do leito das zonas de servidume de paso e das pistas e camiños de acceso aos mesmos; limpeza de fangos e residuos e de calquera outro sólido extraño e alleo á funcionalidade do río; eliminación de estancamentos, tapóns e obstáculos no leito; acondicionamento dos azudes, eliminación dos aterramentos e demais sólidos acumulados; desbroce selectivo, entre seca, poda ou tala selectiva. Un problema de dilucidar é a competencia de limpeza e conservación dos ríos e o seu paso por tramos urbáns, sendo certa que a competencia de xestión hidrográfica corresponde á Xunta de Galicia, pero habendo certo articulado na Lei de Aguas Estatal na que se atén a diversas interpretacións, foi o Tribunal Supremo que resolveu o conflito con sendas sentenzas. A primeira delas do ano 2014, a seguinte do ano 2017, onde determina que a conservación dos cauces públicos, tanto de ríos como de regatos o seu paso por zonas urbáns, é unha competencia urbanística que lle corresponde aos concellos, e esta competencia inclúe a limpeza de residuos urbáns, así como as labores de conservación e mantenimento ordinarios. Por todo exposto anteriormente, o Grupo Municipal do PSOE da PSOE solicita ao Pleno da Corporación do Concello de Arteixo a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, que se leva a cabo unha planificación municipal de limpeza e conservación dos recursos hídricos, ríos, regatos, encoros, etc. E a súa inmediata execución en todos aqueles tramos que sexan de competencia municipal coa finalidade de evitar desbordamentos e manter a biodiversidade dos mesmos en estado óptimo. Segundo, que se insta a Demarcación Hidrográfica Galicia Costa naquelas tarefas que sexan da súa competencia para realizar o mantemento, regeneración e conservación dos ríos, regatos, encoros, praias e costa que transcorran polo termo municipal. E terceiro, que se realice unha vixiancia máis exhaustiva de todos aqueles feitos que sexan constitutivos de delito, falta ou simple incivismo que se aplique as medidas oportunas. En resumidas contas, o Grupo Municipal Socialista quere dispor dun río limpo para que a veciñanza de Arteixo non teña que estar con cheiros, sobre todo na época de verán, e para que pasear polas ribeiras dos paseos fluviais que temos en Coros e áreas recreativas sexa agradable e non sexa mirar para outro lado e non ver todo o que está tirado no río. Grazas. Bueno, estando de acordo ca moción,
e manifestamos o noso voto a favor. Teño que dicir que pareceme que vive nunha realidade alternativa, a veces. Eu xa sei que todo é millorable na limpeza, sei que todo é millorable, sei que sempre se poden dedicar máis recursos e quedarían as cousas millor, pero mire, en 8 anos que levo aquí de concelleiro, limpouse o río de Loureda, Arteixo, hasta o Rañal completamente, limpouse o río de Sisalde desde a súa desembocadura na praia hasta os Barreiros, limpouse o río de Seixedo hasta chegar ao autocross, é dicir, limpamos os ríos habitualmente. Xa non lle digo as labores normales do temporada de seca en outubro, cando se fan os permisos para a zona da laguna, do paseo fluvial. Pareceme a min que tamén iso había que aplicarlo aos veciños. E digo porque moitas veces veñenche con certa desinformación. E probablemente a burocracia na limpeza dos ríos sea excesiva de cara aos veciños, porque moitas veces os propios veciños non a limpan por medo ás sancións. Eu xa dixen antes que o que tiña medo era Aguas de Galicia. Recordo de neno cando todos os veciños limpábamos o río cando acababa o prado, cada un do seu margen do prado. E había troitas e cuidábase todo. Hoxe hai un certo concepto pseudoecologista urbanista, máis que urbanista, urbanita, da limpeza dos ríos, que levan ao abandono. E que levan a que ese río, ao final, se acabe estropeando moito máis. Porque iso vémolo en todos os veciños que cando falan contigo, é que a nós non nos deixan, é que a nós non podemos. Eso é que probablemente terían que cambiar, os criterios de limpeza. Xa digo, eu de neno recordo, no Brán, nas aldeas, todo o mundo limpaba o seu cauce e limpaba o seu río. E os ríos tiñan troitas, tiñan guías, estaba todo de maravilla. Tamén lle digo que este concelleiro tuvo 2 procesos sancionadores pola limpeza dos ríos. Denunciarme cando limpei o Rañal e denunciarme cando limpei o río Loureda. Pedíndome sancións importantes. Porque, ademais, non só é Augas de Galicia, que si é a competente, senón que entra o Servicio de Protección da Naturaleza. Esa consellería, que non sei, o digo así de claro, moitas veces para que está, eu digo claramente, non sei para que está, porque o vixiante medioambiental que anda por Arteixo, gustaríame, non sou capaz de entenderme con ele, tamén o digo. Porque a veces é moito máis importante esas ervas que quere deixar el que a limpeza do río. Curiosamente, Augas de Galicia dille, non, podes quitalas, pero chega el e di que é importante. Por favor, que unifiquen criterios, que a mellor sería un punto a acordar aquí, que teñan claro de quen é a competencia. Porque a mí multaronme por limpar a laguna. E mira, usted recurre aquí a sentencia do Supremo que di un tramo urbano. Cando é unha laguna artificial que está preparada, que se fixo cunha lousa de hormigón para poder entrar os camións e poder limpala, income un expediente sancionador ese vigilante medioambiental. Bueno, ayuntamiento, sí, pero o nombre levaba o meu. Quero dicir, que se aclaren dunha vez de quen son as competencias. E probablemente sea culpa do señor Feijóo, e sea probablemente das consellerías, e todo o rollo. Eu non digo de quen é. O que estou dicindo é que aclaren como se fan as cousas. Pois xa digo, tú en 2 denuncias que están nos expedientes da limpeza do Rañal e na limpeza de Loureda. Que ahora se cando Loureda limpamos, que cortamos árboles porque estaban caídos, pois houve colectivos ecologistas que denunciaron, por tala masiva de árboles. Evidentemente, nós sempre da man do vixiante de Augas de Galicia. E foi o que nos salvou, senón, pobre de nós. Sisalde, mira que non quitamos madeira en Sisalde, Dios mío. Todo o río de Sisalde que se limpou hasta os barreiros. Eso sí, despois os propietarios cortabas a madeira, a madeira é miña. Pois leva, non, tenme que levar á casa. Esa é a realidade. A realidade é que a limpeza dos ríos, xa non, sobre todo nos tramos rurales, xa tiñan que deixar facer aos propietarios, que estarían encantados. Pero teñen medo. E iso é algo que os legisladores teñen que poder solucionar. É que non sei por qué todo é autorizaciones, permisos, legalizaciones, non sei que, non sei canto. E iso todo ese exceso de burocracia é o que leva a que os ríos non estén limpos. Todo iso leva a que estén abandonados. Todo iso leva a que cando ven a época de chuvias anéganse as fincas. Xa digo, eu de neno recordo perfectamente en Freán como se limpaba cada un o seu río. E había as crecidas, pero non facía o daño que había agora. Outro tema tamén, non fala aquí del, pero tamén non quero dicir, é o
o anegamento da zona do Seixedo sempre polo tema do embalse que a veces teredes queixas do embalse do Parque Recreativo do Seixedo. O problema non é o embalse, témolo estudiado desde que temos a competencia, non só é o embalse. Hai un problema grave de desaugamento polos tubos que baixan por debaixo da carretera. Temos a cota do embalse estudiada e non pasa máis agua por debaixo dos tubos. Aí habría que plantear unha actuación, e o digo así de claro, que a Xunta, que é a titular da carretera, para que poida solucionar ese problema, porque a auga fai ali presa, debaixo dos tubos, que cruzan as carreteras, fai presa e non vai para diante. Temos a presa aberta, con niveles baixos de cauda, de enchido, e a auga no Seixedo, canto enche, a que baixa de Morás, é moi grande. Aí sería unha cousa a plantear, que a Xunta, a quen fora, que poderan mirar eso e solucionar ese tema. Nós intentamos meter unha bivalva varias veces, pero sabedes que o sitio do tráfico é complicado, para que poidera desahogar millor, pero creo que fará falta e habría que estudiar unha actuación millor para solucionar o problema da área recreativa do Seixedo, e máis das casas que están ali. Moitas gracias. Pois voulle dar a razón en algo, señor Amado. Vivimos en universos paralelos. Porque eu paseo por Arteixo tamén, son aficionada a fotografía, vou moitas veces ao Seixedo, e gustame facer as fotos da auga correndo. É imposible, porque só fago fotos de ervas. Ervas que tapan totalmente o cauce do río e non se sabe por onde vai. Intúese, porque xa son moitos anos baixando por ali a dar paseos. Eso por un lado. Por outro lado, neste concello parece que ninguén ten a responsabilidade municipal, que todo ven por causas alleas ao Concello de Arteixo, ao goberno municipal, precisamente, non ao Concello de Arteixo, porque se bota a culpa sempre ao incivismo. O incivismo sí que o hai. É claro que hai cidadáns que respetan as normas de convivencia e outros que non. E hai vandalismo, tamén é certo, non imos negar. Nin todos os artexáns son malos, nin todos os artexáns son bons. Eso está claro. Pero para eso necesitamos tamén vixiancia. Unha patrulla verde, por exemplo, que se adique a vixiar como están as contornas medioambientais e a denunciar e poñer en conocimiento do departamento correspondente cando vexa que hai río sucio ou que cae un árbore ou cousas destas. Ou multar a quen se vexa que está tirando un carriño da compra por diversión, por exemplo. Eso pódese facer. É competencia municipal. A convivencia. E hai unhas normas de convivencia municipais, creo recordar. Eso por un lado. O concepto urbanita de limpeza? Pois non o sei. Se é así como di vostede. O que teño moi claro é que penso que botellas tiradas, arremolladas aí na zona do Bata, pois é ben fácil de quitar. E xa non estou falando de retirar fangos ou de cortar as beiras do río da maleza que vai medrando e xa vai metendo cada vez máis no río, ou de retirar outro tipo de historias. Pero simplemente nas competencias que están reflexadas aquí na moción, fala de unhas retiradas de árbores mortas, se pode, retiradas de elementos plásticos, que é residuo urbano, é plástico. Fixen referencia, ou faise referencia ao Tribunal Supremo, porque houve conflito en moitos sitios de España, en canto nas zonas urbanas, de quen é a competencia. Se teño que quitar só o papel da beira do río ou se teño que quitar tamén a botella que está no medio do río. Se é do Concello ou é cuestión das augas correspondientes. Pois está claro que é unha competencia urbanística. E se é unha competencia urbanística, corresponde ao Concello. Eu entendo que poda ser moi engorroso e que certamente Augas de Galicia, Medio Ambiente, etcétera, poden facer ás veces as cousas imposibles, porque para encontrar documentación, para documentar a moción, ás veces veste mico tamén. A Xunta precisamente non é a campeona de transparencia nas súas páxinas, e falo con coñecemento de causa. Acostumbrada a estar mirando determinadas páxinas da Xunta cada vez é máis complicado. Pero, ahora ben, o Concello ten unhas limitacións, certo. Que ten unhas competencias, tamén é certo. Se non é competencia municipal, a obriga do Concello é reclamar a quen sea competencia de que realice ese traballo.
O tema do 6E, totalmente de acordo que se poda desbordar porque as tubaxes non se xan suficientes para absorber toda esa auga, etcétera, etcétera. A que están esperando para pedir Aguas de Galicia que faga unha actuación, por exemplo. É simplemente un tema de convivencia e responsabilidades. O que non se pode escurrir o bulto dicindo que a culpa de todo o mundo. Ni nadie moi bo, ni nadie moi malo. Todos temos parte de culpa tamén. E quen tira a botella ao río é culpable, pero tamén quen deixa a botella no río sendo competencia del tamén é culpable. É así de sencillo. O mellor é que no meu universo paralelo funcionan así as cousas e no seu funcionan de outra maneira. Grazas. No meu universo paralelo, estou dicindo que este Concello, esta corporación, preocúpase da limpeza dos ríos. E xa lle dixen as que se levan feito. Este concelleiro de obras que lle fala meteu unha pala no río que non se fai en outros concellos. E limpou todos os lodos. E incluso se lle mandou algún compañeiro seu da corporación analítica dos lodos sacados dos ríos. Cando sacou. Porque o que sacamos, menos lodos, eran de todo. Vale. Entón, estamos preocupados por eso. Dicimos que vamos a apoiar a... O que estamos reclamando é máis alá, e é que haxa unha unificación na tramitación, unha simplificación na tramitación burocrática para poder facer isto. Os tempos para entregar as autorizacións son longos. Porque, entre outros, pasan unha exposición pública. Temos que pedilo de un ano para outro, normalmente para poder facer as limpezas de río dos do Concello. Segundo, os conceptos ecoloxistas, pseudo-urbanitas, que é o que me refiero eu, significa que o que usted non lle molesta ver a auga, resulta que é o que queren ver eles, que se vexa esa erva, porque la gallina come desa hierba. Como lle chaman a galiña esa, non sei como lle chaman a negra. Bueno, esa. Vale, quero dicir, son argumentos. Martín, estou che dicindo o que hai. Mira, perdona, biodiversidade significa no que che estou a dicir, que os criterios de Aguas de Galicia con respecto aos da Consellería de Medio Ambiente son distintos, e quen manda é a Consellería de Augas. Vale, se lle faz casos de medio ambiente, que é o que fala Susana, e que non ve a auga, non se vería nunca a auga por eses ríos. Deixarían crecer as ervas, hasta límites. Vale? E solo se queres, tes un expediente que o podes ver, que xa é o culmen da risa, que é o do proxecto do PISA, a autorización de Aguas de Galicia para facer o paseo ao redor do embalse de Sabón. Lede, por favor, con atención o informe de medio ambiente. La obra se realizará en los tiempos de mayo a junio, de septiembre a diciembre, por no haber cría en ese momento de fauna e non sei que, non sei cuánto. Pois sí, na época de maior chuvia, cando tes problemas de auga, é cando podes poder facer a obra. Non falo mal, troitas. É que antes, perdona, non alucino. O que alucino é o co outro. E sabes perfectamente que me denunciou a min cando foi a limpeza de Loureda. Verdad que o sabedes? Que me denunciara. Home, publicástelos en fotos. Publicaste naquel día as fotos. Sí. E a mí me parece ben, que fixestes o vosso traballo, que foi denunciar. Que creestes, se creestes que fixera algo malo, fixestes ben denunciar, que estades no vosso dereito. Eu non son quen dicir a alguén que non fague nada. O que che dicido que se me denunciou. O que estou falando é que unifiquen criterios, por favor, e que nos digan directamente quen manda nos ríos, que cousas se poden facer e que cousas non se poden facer. E hai informes contradictorios da Consellería de Medio Ambiente e da Consellería de Augas de Galicia, sobre unha mesma actuación. E para calquera que goberne, sea do PP, sea do PSOE, sea do BNG, sea de Terra Galega, dalle problemas. Porque estou explicando o caso. Se o Supremo di, según a túa, que non teño por que discutilo, que nos tramos urbanos a competencia é municipal, se se crea unha laguna artificial co paseo fluvial que non existía, donde se deixa no proxecto de Aguas de Galicia un trazado para poder entrar un camión polo peso, para poder facer, como é posible que pida medio ambiente unha sanción? Hasta onde chegamos? Pero isto pode pasar a mí ou a ti mañán. É o que estou dicindo é que nos significan uns criterios aos que estamos aquí para poder facelo, nada máis. E eses criterios non está. O río Seixedo limpouse fai 3 anos, de arriba a baixo, desde o autocross a baixo. Limpouse todo. Con palas, cortouse a maleza, cortou todo. A vegetación crece. É que non nos la deixan cortar.
temos que pedir, temos que ir a un problema de crecidas de avenidas para que nos deixen facer unha actuación de orden maior. Nas actuacións de orden menor non nos deixan. Como queres que te explique? Que é frustrante, sí. Pero é a realidade que teñen, que significan criterios que lle den a competencia a quen queiran. Pero que nos den uns criterios claros, e non o teñen. Eles mesmos non nos teñen. Moitas gracias. Sí, breve. Simplemente, a ver, primeiro, varios conceptos. Hai dúas limpezas. Unha limpeza profunda do río, que é a que me estás falando ti, que está, estou perfectamente de acordo contigo, é necesario mover os lodos e limpar e adecuar para que a canle do río siga mantendo as marxes que ten que ter, a profundidade, etc. etc. E logo está unha limpeza ordinaria. Según limpamos as aceras e barremos as aceras, haberá que barrer tamén o río, digo eu. Bueno, alegóricamente barramos el río. É dicir, limpemos o río de residuos como son bolsas de plástico, os dichosos carreños da compra, botellas de refrescos, latas, etc. etc. Unha limpeza ordinaria. O da feira, cando temos algún evento na zona do campo da festa, que aparecen cousas tiradas como por esplán e cousas así tiradas no río, eu refiro-me a ese tipo de limpeza. Eu non che discuto que non se limpara profundamente os ríos. Eu estou discutindo a limpeza ordinaria. De pouco me vale que eu pinte a miña casa por fora e me quede preciosa, se non barro na miña casa verá merda igual. A ver, o que se trata é deso. Por outra banda, eu non sei como se fan outros concellos, todo o mundo sabe que eu son a miña familia é oriunda de Monforte, e dá gusto estar ali á beira do río. É un río bastante máis grande. E incluso despois das festas, sí, pode haber unha botella un día, pero o día seguinte xa non está. E as marxes están limpas, e se pode acceder hasta a beira do río. E os paseos fluvial, os novos que teñen hacia Piñeira, que é unha zona máis rural, están limpos. Se o fai Monforte non o podemos facer nós, se o fai Sarria non o podemos facer nós. Se o fan outros concellos que teñen ríos, e ríos máis caudalosos que os nosos ríos e regatos, non o podemos facer nós. Entón, haberá que preguntarlle como facelo. Eu refiérome a limpeza ordinaria. A extraordinaria, claro que ten unhas limitacións e uns tempos, implica máis permisos, etc. etc. E tamén na moción se fala que o Concello, que é o que ten que velar polo benestar dos ciudadanos e do seu entorno natural, lle pida a Augas de Galicia que actúe naquelas zonas que é competencia del. E se non Seixedo ten que facer unha obra, pois haberá que estar presionando a Augas de Galicia para que solucione ese tema e non se anegue e se poida disfrutar incluso no inverno da área recreativa sin ter que levar unha lancha. Iso é o que pedimos, simplemente, sentido común e limpeza. E que non vayas pola beira do río desde o centro de Arteixo ou desde Loureda hasta case o Rañal contando a ver canta merda encontras polo río. Iso é o que pedimos, nada máis. A competencia municipal que se realice é instar a Xunta de Galicia a que faga a súa parte. Ou tamén imos facer igual que nos colexios e nos centros de saúde e imos facer os arreglos que non nos toca a nós, pero lle toca as conselleiras correspondientes. Simplemente eso. É unha demanda cidadana e unha demanda deste grupo municipal. O río non o podemos manter así. Sí, me parece perfecto que teñamos un montón de sendas, pero a senda é moito máis agradable cando podes mirar para o río sin ter que desviar a vista, porque vexas todo tirado ali. E aqueles casos de incivismo tamén hai que atacalos. E as normas de convivencia municipais que temos, haberá que aplicalas, e haberá que poñeros aos medios. Pois o mellor a policía ten que facer máis patrullas e empezar a sancionar a todo aquel que incumpla a norma. Simplemente eso. As normas están para cumplilas, o que non cumpla sanciónase. E despois estamos falando de limpezas ordinarias do río. As grandes limpezas xa non me meto aí. Pero a limpeza de todos os días, caramba. Normalmente fais a limpeza cos medios que temos de limpeza do río. E poño, por exemplo, que habitualmente temos xente traballando con actividade social que nos fan ese tipo de traballos. Eso para empezar. Outra cousa é que teríamos que ter máis. Segundo, cando foron as festas de Arteixo, limpouse todo o río. E digo claramente porque me parece que non facemos nada. Porque o que se sacou dali foi tela. E iso é o incivismo.
Vale? Normalmente estamos a limpar e hai xente traballando na limpeza dos ríos. Outra cousa que podemos ter máis, probablemente témola. Pero non creo que isto me fale como actuación menor cando pon aquí limpieza de fangos e residuos ou calquer outro sólido extraño a a funcionalidade do río. Os fangos e sólidos non entra dentro da limpeza menor. E pomo na páxina 2, que é ao que me refiro eu. Eu xa digo, eu estou encantado, e ademais eu pertenzo a unha cultura da cual estou moi contento, onde cada un limpaba a beira do seu río. Vale? Eu limpaba... Sí, por eso yo estou dicindo, pero os fangos... Non estou discutindo, estou dicindo, limpeza de escombros por outros residuos nas marxes do río do leito, na zona de servidumbre de paso e das pistas e camiños, correcto. Limpeza de fangos e residuos, dependendo do tipo de residuo pode sacalo ou non. Isto é unha cuestión xenérica. Vale? Os fangos nos pode quitar, porque hai miñocas. Entón podemos alterar o biotopo. Entón estou dicindo... A realidade é que isto é a prova do que eu estou dicindo, que hai unha confusión na normativa, que é ao que eu me refiero. Segundo, podemos dedicarlle máis horas de limpeza? Podemos dedicar máis horas de limpeza. Temos que combatir máis o incivismo? Probablemente teñamos que combatir máis o incivismo. Pero que este equipo de goberno está empeñado en ter os ríos limpos, sí. Que o que chegamos a conseguir? Pois a mellor non, temos que dedicarlle máis. Pero que estamos con el, sí. Xa digo, normalmente hai 2, 3 personas limpando polo río todos os días. Normalmente. Non fan falta que as vexo eu. Pero tamén digo, que quer que lle faga eu? Que métome no río tamén, como me meto no contenedor a quitar tamén a bolsa do río? Pois non te preocupes, que tamén o fago, hombre, tamén o fago. Pero prefiero meterme no río e quitar a bolsa que non sacarlle a foto. Entende a diferencia? Prefiero quitar a bolsa do río que non sacarlle a foto. Moitas gracias. Bueno, pues non mezclemos dos cosas, porque, bueno, al final, estamos siempre con lo mismo. Lo único reiterarle al Partido Socialista que me acuerdo que en la anterior legislatura que estaban gobernando ustedes no limpiaron. No, cuando estaban ustedes. Vale, bien. Si hay una cuestión, bueno, pues voy a hablar. Desde el 2007 al 2011 no se tocó nada al río. Claro. Desde el 2007 al 11 no tocaron el río y es culpa de Aguas de Galicia. Y nosotros, que hemos limpiado, es culpa nuestra. Bueno, es que ya es tremendo. Básicamente yo entiendo, Susana, que lo que usted está solicitando es una limpieza, como dice, ordinaria de bolsas, de plástico, de tema de incivismo. Básicamente es lo que está usted solicitando. Bien, lo reiteró anteriormente José Ramón, es la laguna del paseo fluvial, es zona urbana consolidada, y tenemos que pedir autorización. Y Aguas de Galicia autoriza, y Medio Ambiente multa. Si podemos hacer, como hicieron ustedes, del 2007 al 2011, no hacer nada, nosotros empezamos en ese sentido y queremos hacer la limpieza del Golfo del Río. Y efectivamente, para mí, el principal problema que hay en el río es el tema de la basura que se acumula. Pero ese problema de incivismo, pues efectivamente lo padece Arteixo en la limpieza del río, en la limpieza de las calles, vamos a decir así, en los excrementos de los perros que los propietarios no limpian, en el tema de los contenedores de basura que la gente se comporta de manera incívica, y hablemos de que no es un problema de que el Concello de Arteixo o el Gobierno de Arteixo haga o no su trabajo, sino que es un problema muchas veces del incivismo de la gente. Se hace, bueno, en ese sentido, bueno, pues sí. Efectivamente, nos... Recordo, nesa primeira legislatura que nos viñemos, José María, canto tarda salir un policía da academia? Desde que se aproba a plaza hasta que sale? Pues en el momento que entra na academia tiene que no, pero desde que se aproba aquí. Desde que se aproba aquí pode tardar un ano ou dous, porque ten que entrar primeiro na academia. Pois recordo o voto negativo do Partido Socialista no orzamento por crear 2 plazas de policía local. Moitas gracias. Bueno, lo vuelvo a decir, efectivamente vamos a votar a favor de la moción, que entendemos en lo que es
lo que está solicitando y procederemos a hacer esa limpieza ordinaria. Pero vuelvo a decir, nos vamos a votar todos. ¿Y el punto 3? ¿Cuál es el punto 3? Que se realice una vigilancia más exhaustiva de otros... Vale. Sí, hombre. Vamos a hacer, aprobar la moción en el sentido completo. Pero vuelvo a decir, y a veces pues un poco tenemos que reflexionar, y limpiaremos el río, y lo limpiaremos en enero, y en febrero pues seguramente traerán otra vez otra moción, y lo limpiaremos en marzo, y os volverán a traer otra moción. Aquí yo creo que había que reflexionar sobre todo por un tema de educación y de incivismo que está pasando. Y que está pasando en determinados sitios y en muchos puntos de lo que es el concello de Arteixo. Es un problema de todos, no es un problema del gobierno. Aquí no es echar la culpa. Nosotros, como dice, efectivamente, tenemos que limpiar los ríos dentro de que son nuestra competencia. Pero, como dice usted, que está sentada en el Bata de Bata y ve, o caminando, y ve perfectamente cómo está el río, pues que han tirado la basura, que han tirado la botella de plástico, que han tirado... Pues eso no es un problema de que el concello no limpie o no limpie, es un problema de incivismo, porque podemos limpiar 30 veces o 30 días al mes, que seguramente seguirá pasando igual. Y lo que es el recorrido. Procedemos entonces a la votación de la moción. ¿Votos a favor de la moción? Unanimidad. Y el punto número 7 es moción presentada por el Grupo Municipal BNG sobre as factorías de Alcoa e Ferroatlántica. Xurxo. Ben, bo día a todas e todos. Paso a reseñaros as... Hello? Non preside nada. Podo? Ben. Paso a reseñar, como decía, a exposición de motivos e os puntos de acordo. Durante as últimas semanas, varias comarcas do noso país recibiron a ameaza de peche ou baixada de produción industrial de empresas como Alcoa ou Ferroatlántica. Isto acontece nun momento de escalada do prezo da electricidade e de grande inestabilidade nas industrias electrointensivas por mor das mudanzas no sistema de interrumpibilidade e do resultado das poxas. Porén, ten nas súas raíces tamén décadas de falta de planificación industrial por parte da Xunta de Galiza do Goberno Central. Froito desta situación, están hoxe en situación de risco alrededor de 400 postos de traballo na factoría de Alcoa, na Coruña, ou que veñen de sumarse alrededor de 500 entre todos os centros de produción pertencentes a Ferroatlántica, en Sabón e C. Dumbría. Unha situación preocupante que suporía avanzar na perda de músculo industrial da economía galega que cada vez descansa máis no sector servizos e menos nas áreas que poderían desenvolverse con base á innovación e á xeración do valor engadido. Esta situación é favorecida pola regulación do mercado de traballo despois das reformas laborais de PP e PSOE, que coartan a capacidade de negociación laboral da clase traballadora e pola ausencia dun marco galego de relacións laborais. Así mesmo, é favorecida pola ausencia de fiscalización do Estado ao sector electrointensivo que durante anos ingresou importantes primas pola xestión da demanda sen que ninguén exixira a cambio o mantemento dos postos de traballo ou a modernización produtiva. Mais aínda, esta é unha situación inxusta para un país cunha enorme potencia produtora de enerxía que exporta unha media dun 35% cada ano. É cada vez máis evidente que a Galiza de hoxe sofre as consecuencias dun proceso de explotación colonial no que, por decisións alleas ao noso país, ten imposto o papel de produtor de enerxía. Isto obedece a un deseño centralista do Estado español que, mentres nos adxudicou este papel e impediu que teñamos beneficios que compensen o seu impacto social e ambiental, reservaba para outros lugares ser o centro de industrialización e do desenvolvemento económico. Compre tamén recordar que no caso de Ferroatlántica estamos a falar dunha empresa que obtén parte dos seus importantes beneficios anuais grazas á explotación dos nosos recursos naturais. Por exemplo, na mina do Serrabal,
onde obtén unha materia prima excepcional, malia que despois non desenvolver a súa transformación pechando o ciclo productivo en Galiza, ou no centro de Cee Dumbría, mediante a explotación hidráulica do río Xallas. Recentemente, Villarmir pretendeu levar a cabo unha operación de especulación intentando vender esas centrais que son unha cesión pública baixo o compromiso do mantemento dos postos de traballo. Porén, a forza colectiva dos e das traballadoras e do pobo galego conseguiron facer presión para que iso non chegara a acontecer. Vemos nesta nova operación que busca castigar as fábricas galegas que son rendíveis económicamente, nun intento de venganza e chantaxe que non o imos permitir. Estamos diante dunha situación excepcional que require dunha forte intervención por parte das administracións para evitar que o modelo de industria colonial que se ten aplicado, sumado ao irracional sistema de xestión eléctrica, supoñan novas pérdidas en materia de emprego e tecido industrial. Por estes motivos, o Grupo Municipal do BNG solicita do Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. 1. Expresar a súa solidariedade cos traballadores e traballadoras de Alcoa e Ferroatlántica e o compromiso na defensa de mantemento do emprego e da capacidade produtiva en todos os centros do país. 2. Demandar da Xunta de Galiza e do Goberno Central que traballen nos seguintes obxectivos. 1. A demanda ás empresas da retirada das ameazas de ERE sobre calquer dos seus centros de produción situados en Galiza e o mantemento dos investimentos e postos de traballo. 2. Constituir unha mesa de seguimento estável participada polos sectores dependentes das poxas de interrompibilidade, no que se inclúan os comités de empresa e organizacións sindicais, de cara a analizar as repercusións para Galiza das poxas de interrompibilidade e elaborar propostas para a súa modificación e impulsar planificación no desenvolvemento industrial e fixación do emprego. 3. Defender a mudanza do actual sistema de poxas por un sistema de tarifa industrial que sexa estável no tempo e con variacións predicíveis para a subministración da industria electrointensiva, que se poderá acoller sempre e cando cumpran as condicións de mantemento do emprego e presentación e cumprimento dun plan de desenvolvemento industrial vinculado á modernización dos sistemas productivos. 4. Defender que as peaxes e cargos desta tarifa industrial sexan diferentes en cada comunidade autónoma en base á súa condición de excedentaria ou deficitaria na produción de enerxía eléctrica, beneficiándose con peaxes máis baixas aquelas comunidades que son exportadoras netas de electricidade, como é o noso caso, en compensación por soportar os custos sociais e medioambientais das instalacións de produción. Ben, esta moción, como todos sabedes, ven a cabo porque os postos de traballo aquí no sector industrial e xusto nestes sectores que son importantísimos, pois están desindustrializando, por decirlo así, a comarca. Lembrar que, por exemplo, a porcentaxe que a Unión Europea predice para, vou dicir así, a comarca da Coruña, é un 20% e estamos nun 9,5%, máis paro ou máis deixadez pola parte das administracións públicas non ten razón ninguna e hai que botar man xa para que esta desindustrialización pare xa, porque non só están estas dúas empresas, despois hai outras como Isobat que tamén están con este problema. Ben, dicir tamén que un país, se ten enerxía, é un país rico. Nós cada vez estamos, por culpa destes gobernos, e por culpa tamén, hai que dicilo, da reforma laboral que fixo o PP, que atou de pés e mans as administracións para poder actuar neste sentido. Decir tamén que xa estamos tardando en derrogala, non? Pero, bueno, que pasa? Estamos, como xa leín, moi dependentes do sector terciario e hai que empezar a programar un equilibrio entre sectores económicos para que unha comarca se vaya ou camiñe cara ao progreso, nada máis. Gracias. Ben, a principios de ano líamos un artigo moi interesante onde expoñía o presidente da Asociación de Empresas con Gran Consumo de Enerxía, e isto foi en xaneiro-febreiro deste ano.
que se os precios de electricidade seguían na mesma liña, pois o que acontecería sería que moitas compañías tomarían a decisión de parar definitivamente ou ben producir moito menos para poder aforrar, non? Primeiro empezou Alcoa e agora pois Ferroatlántica, non? Como moi ben di a moción dos compañeiros do BNG. En todo caso, gustaríanos non esquecer tampouco empresas como Megasa e Celsa Atlantic, por certo, Celsa Atlantic moi perto de aquí, no Concello da Laracha, e outro día, bueno, eu teño persoalmente dous vos amigos que estudiaron con meu irmán, comentábame un dato que eu non lembraba, que en 12 anos tiveron 4 ERES. Agora mesmo son máis de 150 traballadores en nómina e cas noticias que aparecían estes días de Alcoa e Ferroatlántica, pois hai empregados, por certo, algúns deles do noso Concello de Arteixo, que agora mesmo teñen un medo lóxico e fundado a que a empresa reduza en produción porque todos saben o que significa isto, non? Para volver a pasar por un ERE, como xa digo, o dato que me daban outro día que en 12 anos, pois, 4 ERES, non? Creo que calquera persoa, calquera traballador e que teña familia, pois, é normal que estea moi preocupado, non? Polo tanto, creemos firmemente que é un sector que leva anos ben asfixiado, como decía Xurxo, e máis mostras creo que non as pode haber, non? Cada ano é un sector menos competitivo, con menos forza, debido pois, ao precio da luz, non? Que en España é máis caro dun 30% máis caro que en países como Alemania, non? Que parece que moitas veces collemos recortes de certas cousas e das que son realmente positivas, pois parece que miramos para outro lado, non? Neste grupo agardamos que mañán ou pasado non teñamos que estar falando de máis empresas en Galicia que deciden polos mesmos motivos ou parecidos Alcoa ou Ferroatlántica pois cesar ou reducir a súa actividade, non? E xa para rematar, decir que creemos que se debe tomar boa nota de como determinados países europeos cuidan este tipo de industrias e apostan por elas con medidas reais e de futuro e non de mala publicidade e propaganda electoral e estean que estean nos postos de responsabilidade dos gobernos, sean os centrais ou os autonómicos, nos dá igual quen estea, pois que tomen boa nota, como decía, do que fan noutros países europeos. Moitas gracias. Por lo tanto, sin lugar a dúbidas, imos a apoiar esta moción. Gracias. Sí. É un tema complexo, misturado, sobre realidades que non son iguais. É posible que sexa certo e que haxa que facer unha revisión do sistema eléctrico actual e a situación que teñen as empresas electrointensivas e tamén, por que non falar tamén dos propios cidadáns usuarios deste servicio e, polo tanto, que haxe que planificar precisamente cales son os déficits para ter un custe da enerxía tan elevado, pero tamén habría que empezar por falar dos recursos, do tipo de enerxía que fabricamos, este tipo de cuestións que non é só unha cuestión de mero uso nacionalista da situación que teñen Alcoa e Ferroatlántica. Evidentemente, Alcoa ten unha situación grave, moi grave, non só aquí, tamén en Avilés. Fruto, eu creo que ademais facemos un fraco favor aos políticos e aqueles que temos a responsabilidade de goberno, fruto, sobre todo, tanto nun caso como noutro, da avaricia, da falla de compromiso do mundo empresarial cos traballadores e cos recursos que ten a nosa terra. Eu creo que inicialmente habría que falar que unha das cuestións que está encima da mesa é que, despois de recibir miles e millóns de euros, tanto unha empresa como outra, en subvencións que pagamos todos os cidadáns vía presupostos, pois estas empresas logo se olvidan precisamente de xerar esa riqueza que generan co empleo. Por lo tanto, nun caso como o da Alcoa, espero que se busquen e se sigan buscando, todavía está encima da mesa, fórmulas para que a continuidade do emprego e a continuidade industrial da actividade tanto de Coruña como de Avilés sexa posible. Creo que son unha das cuestións que está encima da mesa. E logo en Ferroatlántica, despois de falar con algún representante dos traballadores,
falar que esta cuestión parece ser que ainda non está encima o ERE, encima da mesa. Todavía non hai un ERE, hai un anuncio dunha baixada de produción, dos fornos que se pagarán próximamente, non derivados nin da subasta eléctrica, nin derivados do custo eléctrico, senón derivados dunha decisión empresarial para derivar a produción cara a outros sectores e cara a outras zonas. Esa é a realidade. Unha empresa que non foi a poxa eléctrica, non puxou por certos... Non é que non recibira a poxa eléctrica, é que non foi a máis. Recibiu o que pediu. Que eso é curioso e, polo tanto, está encima da mesa unha posible reducción da produción e tamén unha posibilidade tamén dun ERE temporal como se sufriu noutras épocas, precisamente á espera de que aquí se poda ter unha produción axeitada. Curiosamente, todo isto despois dun proceso no cual se decidiu por parte da empresa, despois de algún tipo de presións que poden ser acertadas ou non, pero se decidiu variar e o proxecto estrella que había para Arteixo, que iba a significar moitos postos de traballo e moita actividade industrial, decidiuse levar para Porto Llano. E tamén deberíamos analizar cal foi a situación e que posición tivemos todos precisamente para conseguir que un plan industrial que tiña planteada a Ferroatlántica para Arteixo, que era evidentemente de futuro, pois caera e actualmente vayan a disfrutar os cidadáns de Porto Llano, os que desde aquí mando a miña felicitación por ter esa posibilidade de todos esos recursos. Pero eu creo que máis que un tema de regulación, que eu creo que sí, que hai que facer un estudio ao pormenor do sistema eléctrico actual, sobre todo en estas empresas, e tamén nos usuarios, vou repetir, que eu creo que merece a pena, e tamén seguramente as modificacións na situación da normativa laboral neste país que sigue sendo como é, e como decía Xurxo que ten toda a razón, evidentemente para derogala habería que ter maioría nese Congreso dos Deputados que non existe, por lo tanto a dificultade para derogar algo que non tes maioría é total, imposible, por lo tanto haberá que facer as modificacións que se poden en base a apoios que podan ter algúns grupos que evidentemente non están nunha liña de apoiar unha derogación dunha reforma laboral que xa o dixeron públicamente, por lo tanto non había esa maioría. Pero creo que sí hai que facer modificacións, sí hai que mellorar as condicións laborais, sí que hai que tomar actuacións, como se fixo co tema actual, na modificación esta que se fixo da lei, o Real Decreto para as obligacións para as empresas que reciben axudas electrointensivas, e si é posible que incluso sexa insuficiente, posto que cuestións como a de Ferroatlántica poden quedar non reguladas con estas empresas que reciben axudas e que reciben estas tarificacións as cales para seguir accedendo a este sistema teñen que non poden reducir máis do 85% da súa capacidade de produción e tamén das súas plantillas e probablemente Ferroatlántica descoñecemos se estaría dentro destas cuestións. Eu creo que tomar decisións tanto dende o Goberno do Estado como dende o Goberno galego, evidentemente ter unha política industrial moito máis vinculada á terra, moito máis vinculada á propia capacidade dos empresarios galegos, e aí eu creo que a miña principal crítica á falla absoluta durante estes anos que leva gobernando o señor Feijóo a Xunta de Galicia de non ter absolutamente ningún tipo de política industrial, ningún tipo de política de vinculación do mundo empresarial galego coas nosas sistemas productivos, e isto se está recollendo evidentemente con esta situación, posto que as empresas ao non ter capital galego e non manter ninguna empresa de capital galego en casi ningún ámbito, estamos agora recibindo precisamente os efectos da famosa globalización e evidentemente a deslocalización das empresas cara a lugares onde os sistemas de control da contaminación son menos importantes, onde a enerxía é menos cara, ali onde a situación laboral dos traballadores é máis laxa e todo este tipo de cuestións. Eu creo que temos que facérnoslo mirar, ver por onde vamos a ir a nivel europeo, ver como vamos a facer para que as empresas estén atadas
a produción nos territorios nos que están vinculadas e que reciben axudas para elo, e logo tamén, evidentemente, facer un esforzo por manter esa actividade industrial e esa actividade económica que é unha das cuestións que máis me preocupa en Galicia, porque sin economía e sin sectores económicos puxantes propios da nosa terra, evidentemente mal nos vai a ir. Estamos perdendo toda e cada unha das nosas imaxes industriais e económicas no noso país, que pode derivar precisamente en que este país este sostido prácticamente polo PIB, que genera moi poucas empresas entre as initas que temos o gusto de ter aquí neste territorio, pero que no resto dos casos vemos como que xa non hai nin vinculación financiera, nin vinculación prácticamente de ninguna industria, excepto casos contados a actividade económica galega. Iso tamén fai riqueza, porque evidentemente cando a actividade está vinculada á terra é moito máis fácil que se manteña, é moito máis fácil que teña un futuro empresarial e industrial e plans para que siga mantendo esa actividade. Cando todo cae en maus de fondos que o único que queren sacarlle rendimento a nosa actividade industrial, pois ao final, cando este non é posible ou é máis fácil no outro lado, marcha. E aí é unha das cuestións que quero poñer encima da mesa. Decir que non vamos a apoiar esta moción porque non compartimos algúns dos puntos, sí compartimos a meirande parte de todos eles, pero nós non vamos a ser os que estemos agora facendo diferencias en cuestións de comunidades autónomas polo tipo de tasas e de tarificacións eléctricas, senón que o que nos gustaría é que a tarificación eléctrica se fixese moito mellor e que se modifique, que se busquen sistemas que sexan máis xustos para todos os españoles, porque, dicirlo así, todos os europeos. Eu creo que non é unha cuestión de nacionalismo, sino unha cuestión de darlle solución tanto aos traballadores como a enerxía, que cada vez é máis complicado asumir por parte de todas as familias. Non é máis. Pois nos decir que sí que vamos a apoiar a moción. Efectivamente, que moitas veces temos discrepancias co tema da tarifa eléctrica galega, pero aquí o que hai que apoiar principalmente a solidaridade cos traballadores de Alcoa e de Ferroatlántica. Despois, no punto número 4, como din vostedes, defender as peaxes con cargos e esa para cada comunidade, aquí non o vamos decidir. Aquí, nesta corporación, non vamos decidir. Se recibirá nun rango superior, seguramente no Congreso dos Diputados, e hai que apoiar esta moción, sexa como sexan, porque a problemática máis grande é para o tema dos traballadores. Alcoa, onte tiveron un pouquiño de esperanza, pouca, pero algo é algo. Ferroatlántica, nos reunimos co comité de empresa aquí no Concello, nos explicaron directamente como é a situación. Hai cousas, tampouco para non alargar moito o debate, hai cousas que son incomprensibles. Principalmente como pode ser que Alcoa plantee un ERE de peche, vai á subasta eléctrica e gañe os bloques. Os bloques grandes os gañou Alcoa. Por culpa de gañalos Alcoa, os perdeu Ferroatlántica. Bueno, pero creo que en Ceidumbría perderon algún. En Ceidumbría creo que perderon algún grande de 40, en cambio en Santander, nas outras dúas centrais que teñen, sí que colleron todo. Pero como pode ser? Eu digo, ao nivel tamén de Alcoa, pecha, na subasta, tira os precios da subasta eléctrica dos bloques de 40. Claro, é inconcebible, é inconcebible. Estamos todos de acordo, inevitablemente, en que ten que haber unha regulación dunha tarifa eléctrica a ámbito industrial, non só para Galicia, senón para todas as comunidades. E isto, é verdade, é culpa dos gobernos socialistas e culpa dos gobernos do Partido Popular. A nivel central, nunca legislaron ou regularon unha verdadeira tarifa eléctrica para as industrias. O fixeron? Non o fixeron. Efectivamente, hai outros países que o faen, pero é verdade que este é un problema, neste senso, de os dous partidos que gobernaron sempre. É verdade que tamén hai que dicir que o lobby eléctrico tamén é un lobby moi potente. Moi potente.
O lobby eléctrico a veces é un pouco el que, bueno, pues, pero vamos a apoiar esta moción, non hai que dudar en ningún momento, porque asa un punto que non estemos de acordo, nos vamos a apoiar, porque o máis importante é expresar esa solidaridade cos traballadores de Alcoa e cos traballadores de Ferroatlántica. Os traballadores de Alcoa, a partir do 15 de xaneiro, poden seguirse á rúa, pecharía Alcoa completamente. Os traballadores de Ferroatlántica, en principio, a día de hoxe non está plantexado ningún tipo de ERE, teñen, lles han comunicado que probablemente o van facer, probablemente hoxe pechan o segundo horno, van a traballar só con un forno, co cual é preocupante porque moitas veces cando se pecha un forno, volvelo a arrancar despois ten tamén un coste importante e tamén un pouco transmitir toda esa preocupación e solidaridade con eles. Sí. Eu quería comentar unha cousiña solo. Toda a nosa solidaridade, efectivamente, cos traballadores de Ferroatlántica, tanto de Sabón como de C de Umbría, cos traballadores de Alcoa, e tamén cos traballadores das empresas auxiliares, que xa houbo despedimentos nas empresas auxiliares externas de Ferroatlántica. Evidentemente, non hai traballadores, por decirlo así, de pata negra, de Ferroatlántica ou de Alcoa. Todos os traballadores son importantes e as empresas auxiliares, as empresas externas, xa optaron por comezar os despedimentos. E tamén a nosa solidaridade con todos estes traballadores e traballadoras. Sí, pro de non buscar callejóns sin salida aqueles que non queremos e que xa expresamos no seu día, pedirlle ao Bloque Nacionalista Galego si os puntos se poden votar independentemente, porque para nós sería unha incoherencia, sería doloroso non poder votar un acordo, sobre todo expresando a solidaridade e demanda da retirada dos seres aos traballadores de tal, que non sexa simplemente por unha cuestión de concepto da tarificación correspondente ás comunidades autónomas. A ver, evidentemente temos un espírito navideño aí moi profundo, pero vou dicir unha cousa. Se o PP non tiña problemas por votar ese punto, aínda que manifestaron que non estaban de acordo, eu non sei porque o Partido Socialista Obrero Español ten algún tipo de problema. De todas maneiras, aceptamos esa votación independente. Vale, entón... Entón, procedemos a votar. Martín, o punto 1, 2, queres algún subapartado do punto 2, o 4? O Partido Socialista o único que non está de acordo co sistema tarifario. O sistema tarifario, a máis o fai, a ver, é un tema de coherencia, non ten que ver unha cousa coa outra, e, por tanto, o único punto que nós discrepamos que neso consiste a política. Pero cal é o punto que discrepas? O 4? O punto 4. Votamos por separado. Vale, entón votamos por separado. Procedemos entón a votar o punto número 1. Pero, perdón, Carlos, digo, eu aceptando ese espírito navideño que nos invada a todos e que todo sea para maior gloria. Tuvemos tempo para ver a moción, podemos chegar a unha moción institucional, podemos facer, eu entendo que acepto o que digo o Bloque Nacionalista Galego, que me parece ben, de votalo, pero que digo que para a próxima vez, porque tamén nós teríamos dereito a facer as nosas alegacións e os nosos temas. Estamos dando por bo o importante, que é a defensa da Corporación de Arteixo na defensa dos traballadores. Punto. Se o Bloque quere meter outras cosas, pois está no seu dereito porque foi o que promoviu a moción, pero tamén nós tuéramos no seu momento de haber falado con eles para intentar chegar a acordos. Dito iso, eu, se quer, votamos punto por punto, non teño ningún problema. O que si digo é que tamén nós temos a nosa ideoloxía, poderíamos dicir moitas cousas, poderíamos falar moitas cousas,
e estamos na defensa dos traballadores, que é o único importante que tal. E o único que me permito decir, estamos con isto ahora. Ojo a la guerra del diésel, Ojo a la guerra del diésel, que aí la refinería depende del diésel. A ver si dentro dun tempo, polas medidas bombilla que temos algúns, temos os despidos na refinería da Coruña. Ojo a la guerra del diésel. Porque é moi fácil, José Ramón, mira a normativa Perdona, é moi europea fácil. e o decreto europeo. Perdona, é moi fácil, por favor. Eu que estou dicindo é que teñamos unha visión, primeiro, da defensa dos traballadores. Segundo, nós tamén poderíamos falar moitas cousas, estamos calados. Estamos por qué? Porque o único importante, eu penso, que o fixemos no acto aquel público de aquí, é a defensa da corporación municipal na defensa dos traballadores, única e exclusivamente. Porque se nos podemos opinar, todos opinaríamos mil cousas. Moitas gracias. Bueno, entonces procedemos a la votación por puntos, ¿vale? Se agradece. Es el punto número 1, votos a favor. Y luego, dentro del punto número 2, el 2.1, 2.2 y 2.3, procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Vale. Y dentro del punto 2.4, procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Y las abstenciones de Martín, ¿vale? Asuntos de urgencia. Sí. Martín, aquí sí que te lo voy a pedir yo, por favor, también. Es que la moción sobre el centro de salud es que no nos da tiempo ni a mirarla. La puedes leer, pero no la vamos a debatir. ¿Nos la dejas debatir en el siguiente pleno? Es que no nos da tiempo, Martín. Sí, hombre. Pero sí. Pero Martín, ¿ya visteis que las otras las trajiste? Vale, te lo agradezco también, Martín, ¿eh? Sí. Espera, queda un punto de urgencia, ¿eh? Sí. Un asunto da área de benestar comunitario, asuntos da Consellería de Deportes, que a proposta de corrección de erros do punto 3 corresponde ao pleno da Corporación data 31 de outubro de 2018 en relación á modificación da ordenanza fiscal número 8 corresponde á tasa pola prestación de servicio público do Complexo Deportivo Municipal de Arteixo, prestación de servicios noutras instalacións deportivas e outros servicios análogos. Adoptouse un acordo no pleno da Corporación do día 31 de outubro de 2018 no punto titulado 3, modificación da ordenanza fiscal número 8, tasa pola prestación do servicio público do Complexo Deportivo Municipal de Arteixo, prestación de servicios noutras instalacións deportivas e noutros servicios análogos. Aprobouse definitivamente a ordenanza fiscal número 8 e publicouse no Boletín Oficial da Provincia do día 26 de decembro pasado de 2018. Pois ben, valorando que a Aquafit Gestión, empresa concesionaria de servicio de xestión, explotación e mantemento do Complexo Deportivo da Piscina Municipal e instalacións anexas do Concello de Arteixo solicitou por registro municipal de data 27 de decembro do día de onte a corrección de erros detectados no punto 7.2 da referida ordenanza relativa a cuota de socio individual, detectado erro no informe técnico de ata 11 de outubro de 2018 no que serviu de base para o informe proposta para a adopción de acordo referido xa que no texto da ordenanza fiscal número 8 publicada a aprobación definitiva no BOP do 26 de decembro no punto 7.2 figura como cuota de socio individual o importe de 25,35 euros, sendo o importe correcto 27,43 euros aplicando o IPC acumulado do 3,7% anterior cota de 26,45 euros. Polo que amparo do 109 da Lei 39/2015, tendo en conta o informe técnico emitido con data 27 de decembro por parte do Coordinador Técnico de Deportes, a Consellería de Deportes propón que o texto da corrección se inserte na redacción íntegra da ordenanza número 8 e se leven a pleno os seguintes acordos. O primeiro é corrixir o erro detectado no acordo adoptado polo pleno da Corporación data 31 de outubro de 2018 co título que xa demos lectura o abeiro do 109 da Lei 39/2015, donde di 7.2 socio individual, 25,37 euros, pasaría a debe decir 7.2, socio individual, 27,43 euros. Vale. Segundo, aprobar a corrección nos termos postos e publicar de novo o texto íntegro para non confusión no Boletín Oficial da Provincia. Procedemos a ratificar la urgencia primero.
votos a favor de la urgencia. Y alguna duda, ya ves, es un error que detectaron ellos. Procedemos entonces a la votación. Votos a favor. Unanimidad. Y no hay nada más, ¿no? No, ahora das cuenta de decretos y xuntas de goberno, como xa se vos foi trasladado. Sí. La parte de control, pues dación de cuenta dos decretos e levantos ditados pola Alcaldía e Presidencia das xuntas de goberno local. Xa se trasladou os membros do Pleno os decretos correspondentes aos números de inserción no libro de decretos 3136 do 2018 e 3431, así como as actas do período do anterior pleno ordinario do mes de novembro. Aprovechar para desearos feliz año a todos, Vale.